Ola, que tal? Moi bons días dende o campo do Couto en Ourense, xornada número 29 da terceira división. O líder, a Unión Deportiva Ourense, recibe o Estradense, terceiro clasificado. Os dous moi pendentes da derrota onte do Racing Club Vilalbés. A Unión Deportiva Ourense para chegarse ao soño case a realidade do ascenso á segunda federación. O Estradense para sentarse en playoff e quen sabe xa saltar a segunda posición. Vemos as imaxes dos xogadores saudándose sobre o retángolo de xogo, os xogadores do equipo da Estrada e da Unión Deportiva Ourense saudándose con Carlos Martínez Fernández, o colexiado vigués, que vai dirixir un partido que vai ter os seguintes protagonistas de inicio. Por parte da Unión Deportiva Ourense, o portero habitual Alex Cobo na portería, Samu Pardo, Pol Bueso, Javi Labrado, Cabarcos na defensa, Pablo Parrilla, Champi, Guisande, Justino Barbosa e Osian na medular. E hoxe non está Gastón Celerino, o atacante goleador da Unión Deportiva Ourense, estará no seu canto Migui. Ao sorteo de campos entre Coque, o porteiro do Estradense, e Champi. Un Coque que será o porteiro habitual do Estradense, nunha defensa na que estarán de principio Ángel Landeira, Brais Vidal, Pablo Carván e Ander Bellido. Raúl Martiñán, Miguel Fernández e Elías xogarán na parcela ancha do rectángulo de xogo por dentro. Bandas para Pablo Porrúa e Juanín. Arriba estará o madrileño Víctor Gamarra. Fotografía protocolaria dos capitáns xunto co trío arbitral, agardando os xogadores da Unión Deportiva Ourense Estradense tamén para esas fotografías previas habituais os partidos. Un partido, un choque estelar da terceira federación que imos comentar no día de hoxe con Javier Oreiro. Hola, Javier, que tal? Moi boas. Que tal, Roberto? Boas tardes, bons días. Un partido chave, un partido importante para os dous equipos, pero a Unión Deportiva Ourense, despois do picazo do Racing Club Vilalbés no día de onte, para chegarse a ese obxectivo do ascenso directo. Sí, eu penso que vamos a ver un partido dos máis importantes da terceira federación. Xornada decisiva ou semana decisiva, 9 puntos en xogo. Do que pase nesta semana prácticamente vai a quedar ao mellor moitas cousas sentenciadas, e se o Ourense é capaz de gañar hoxe, evidentemente eu penso que tería prácticamente o ascenso na man. Por contra, se o Ourense o Estradense dá sorpresa e é capaz de gañar aquí, bueno, axustaría toda a clasificación e a primeira plaza está por decidir. Por lo tanto, os ingredientes para o partido, para estar atentos, eu penso que están todos aí, non? Colocándose xa os xogadores para comenzar o partido, que vai ir bastante puntual. Aceleráronse os prolegómenos do choque e sacará de medio campo o equipo local, a Unión Deportiva Ourense. De novo, moi boa presenza de aficionados nas bancadas do Couto, incluso con unha pequena parroquia chegada dende a Estrada, na bancada de preferencia, na bancada que poden ver no tiro de imaxe nesta tribuna principal do campo do Couto, totalmente ateigada polos aficionados da Unión Deportiva Ourense, indicando Carlos Martínez Fernández, o colexiado vigués, que vai comezar o partido. Iremos debullando pouco a pouco o desenvolvemento, o como se espallan os dous equipos sobre o rectángulo de xogo. Sistema habitual, tradicional da Unión Deportiva Ourense, con ese 4-5-1, aínda que cun segundo punta detrás do atacante. Comeza o partido tamén no Estradense, pois esa variante que pode utilizar Manuti, o técnico do conxunto do Deza, a hora de perfilar os seus futbolistas. Primeiro balón que vai despexar Ander Bellido, o rexete que cae ao círculo central, esférico para Raúl Martiñán, o medio centro formado na cantina do Deportivo da Coruña, que abre cara a banda dereita. Unha banda dereita na que tocaba cara atrás Elías, o argentino, e Javier Oreiro, que é unha das novidades. Sí, eu penso que primeiro que o Ourense, que decías ti, hai que decir que le vas a perder na casa, creo que casi 2 anos. Este ano só perdiu un partido en Liga. É dicir, é un equipo que ten ao brinco hoxe de gañar. Sistema, como decías ti, 4-2-3-1 ou 4-4-2 en variante ofensiva, e o Estradense, pois, con eses 3 por dentro, e a variante de Elías Reyes, hoxe lateral dereito, Ander Bellido lateral izquierdo, en lugar de Óscar López, os centrales Landeira e Caraván. 3 xogadores por dentro moi importantes, Robert, Brais Vidal, Miguel Fernández e Raúl Martiñán por diante. Purrúa, oye este xogador, o esta cantera do Depor, en banda esquerda, en banda dereita, perdón, Juanín e Gamarra arriba. Un equipo, o Estradense, moi perigoso, que fora da casa ten pernas para roubar e facer contraataque, e eu penso que se é un rival que lle pode facer dano a UD Ourense é precisamente o Estradense, e a ver que pasa no día de hoxe. O balón en saque de banda para Ander Bellido, o santiagués de Castellbén o Galgo, o fillo do mítico da Sociedade Deportiva Compostela de Bellido. Balón que xogaba que era Juanín, aí aparecía na disputa Champi levou esférico, a combinación con Samu Pardo. Balón que se vai de novo a liña lateral, impulsado por Miguel Fernández.
Xogador con pasado no en Ourense, pero no Ourense Club de Fútbol. Eu penso que o duelo está en medio campo, non? É dicir, Champi Parrilla frente aos tres do Estradense. Aí quen se impoña por vai ter moito cañado. Aí o Aude Ourense ten que ter moito cuidado porque a presión vai ser intensísima para non xugar e a partir de aí, pues bueno, é dicir, a posibilidade de roubar do Estradense está sempre presente. O ataque por banda izquierda de Alex Cabarcos, apoyándose ahí en Justino Barbosa. A deixada para Guisande, non chega Guisande, recupera o equipo da Estrada. O ataque era de Raúl Martiñán, abrindo cara a banda dereita. Aí sí. Transita e pediu balón Elías. Vemos o Estradense que por fora, parte dereita, Purro é un xogador que está en terceira federación, pero que por categoría ou por calidad podía estar máis arriba. E bueno, primeiros minutos donde o Estradense intenta incluso facer posicións de balón, é agresivo na recuperación e o Ourense esperando a ver que pasa co partido, pero insisto, o Estradense ten argumentos para facer dano a este equipo hoxe. O balón en ataque, corta Pol Bueso por equipo da Unión Deportiva Ourense. No medio centro avanza Pablo Parrilla, un xogador de revelación, 21 anos. Parrilla saído da canteira do pabellón de Ourense, pasado na preferente, que este ano está se consolidando como un dos mellores medios centros da categoría. Ao lado de Champi, un histórico tamén desta categoría. E bueno, primeira acción ofensiva da Ourense en campo contrario. Siempre cargando por la izquierda Alex Cabarcos. Ve chegar en carreira ao centro, cara ao segundo pau. Aí quería chegar, pero non vai poder achegarse o balón Justino Barbosa. Recupera o balón Estradense. Pelotazo cara ao círculo central. A lita aí durísima que vai ser de Víctor Gamarra con Pol Bueso. Fixo seco balón. O es do Móstoles, Gamarra abrindo para banda, onde se incorporaba Elías. Corre argentino, cara a línea de fondo, preparando centro, está Gamarra, remate, vai sacar ben colocado Parrilla, ese balón que viña cara a segunda línea, cara frontal da área, chega por detrás para impulsar Pablo Caraván, o balón a saque de banda. Sí, Gamarra evidentemente un bon tren inferior, no que ti decías, nesas disputas importantes frente aos centrais do Aude Ourense. Lembremos que é un xogador de 12 goles nestes momentos, por lo tanto un xogador importante e que vai a ter a Pol Bueso e Javi Labrada sempre en situacións de estar en duelos de poder gañalos, non? Bueno, partido de momento igualado, tanteándose ambos os equipos, vemos que a igualdade entendo que é máxima e a partir de aí, pues bueno, pouco a pouco o partido irase decidindo en detalles, pero estamos creo que ante un partido dos atractivos da categoría. Balón que xoga Alex Cobo, buscando a saída de balón de Javi Labrada. Permite o Estradense que salga, deixan que hasta aí o Aude Ourense evolucione, pero se meten balón dentro son apretados con dureza e con exigencia por parte dos xogadores do Estradense. Balón recuperado por Elías, tocando xa no medio campo o equipo do Estradense. Pase filtrado entre líneas, aí aparece ben, desmarcándose, buscando a saída de Juanín por bandera Raúl Martiñán. Deixada cara atrás, cara ao medio campo, controla Ángel Landeira. Landeira, unha das revelacións tamén do rendimento do Estradense. Landeira, central santiagués, que estuvo no fútbol base do Deportivo, foi a Londras e ahora está aquí outra vez con Caraván, parella fiable de centrais, e diante deles un Brais Vidal totalmente fortísimo no aspecto defensivo. O balón para que xogue en ataque Justino, cruzouse no seu camiño Ángel Landeira, que se fai co esférico, e a Unión Deportiva Ourense hoxe sen Celerino, que está no banco, sí. O seu goleador con o Xian de falso 9 de inicio que coloca Marco Fernández. Esperando aí xogadores con moita mobilidade, evolucionando con Cabarcos por fora e esperándose un momento, sin prisa de momento en ir a buscar o partido, porque a UD sabe que bueno, aquí o peor que lle pode pasar hoxe é perder, non? É dicir, a partir de aí de que non perdas, pois todo o que consigas puntuar, co resultado diante do Vilalbés perdendo na casa, xugando o jueves, me decías ti, entre semana, outra vez aquí contra o Vilalbés, a UD Ourense, pois bueno, estás a decir isto por detalles. Son 6 puntos de diferencia. Estradense está a 7 sí. La Unión Deportiva Ourense, así que un partido chave, partido vital polo ascenso directo. Por esa primeira posición quedou ascenso directo a segunda federación. O Estradense da baixo cara arriba na clasificación e que está dando a cara neste arrinque de partido destes 6 de xogo no campo do Couto, tendo a posesión de balón e mandando balón en profundidade que servía Brais Vidal para a carreira de Gamarra, sempre aí como can de presa, como a súa sombra Pol Bueso, o veterano futbolista levantino que tapou a incursión de Gamarra, deixada pro lanzamento de Porrúa, parada de Alex Cobo, córner. O que decíamos, un xogador talentoso Porrúa, insisto, a veces o fútbol non te leva a chegar a máis categorías por moitas circunstancias, pero evidentemente se deixas golpear a este futbolista, pois vemos a trayectoria do balón e ese golpeo excelente. Bueno, primeiro aviso, balón parado, ollo, insistimos, partido igualadísimo, pero o Club Deportivo Estradense amenazando co seu arsenal ofensivo, que o tenga moito, por eso leva todo ano en puestos de playoff.
Preparado Juanín dende a dereita pero golpeo dende o saque de esquina. Un Pablo Borrúa que estivo na órbita da Unión Deportiva Ourense o pasado verán, despois da súa saída do Arousa, optou por voltar ao que foi a súa casa, a Estrada. O centro área, o remate ao que non chega Brais. O rexete que vai caer na liña de 3/4 de campo para Víctor Gamarra, que caerá ese costado izquierdo. Gamarra disputando balón, sí, diante de Samu Pardo, defensa pegañento. Gamarra fuerte, que decía este xogador, non? É dicir que o ano pasado veu a terceira galega e que, bueno, o Estradense anduvo fino. Ten unha mezcla o Estradense de xogadores moi xóvenes ou bastante xóvenes con xogadores experimentados na categoría e iso dalle pois un gran rendimento ao equipo, pero insisto, está xogando máis ou menos o que era o Estradense de momento no partido. O balón en saque de banda para Ander Bellido, buscando un home que se ofreza. Estaba Juanín, tamén se metía aí Martiñán, queríase revolver Raúl Gómez Martiñán. Sí. O balón en saque de banda, gañando metros Ander Bellido cara ao currecho de córner. Boa acción defensiva en este caso de Samu Pardo. O Club Deportivo o Ourense replegado totalmente defende este saque de banda. Aí hai un respeto evidentemente por este partido e por lo que está pasando. Balón en saque dende al lateral. De novo pro equipo azul. Dentro da área quere recibir Gamarra. Aparecía aí Raúl Martiñán loitando, disputando ese balón. Con complicación saca Parrilla, pero queda balón para Juanín. E dio colexado que marchar o balón para a liña de fondo. Será balón para un Alex Cobo, sí, un dos portiros máis seguros da categoría, un dos importantes dos veteranos da terceira. Evidentemente un portero de garantías para esta categoría. Y bueno, ahí está, o Ourense foi a pescar a xogadores importantes para reforzar este equipo, para intentar ascender. Eu penso que sería importante para este equipo ir a segunda red, non? Porque, bueno, porque é un equipo de unha cidade importante e, bueno, está nese momento. Que pasa que, insisto, o partido de hoxe é fundamental. Balón que loita Ángel Landeira, mete cara a Gamarra, saca, despexa Javi Labrada, outro produto da canteira do Celta, que se ha sentado dende hai un par de temporadas nesta Unión Deportiva Ourense. Perde balón Parrilla, recupera na parcela ancho rectángulo de xogo Brais. Abría Brais Vidal, caravanda, despois de que tocara por Rúa. Devolve o balón Elías que quere superar o seu par a Cabarcos. O centro raso, a situación de perigo. Martiñán que remata, o balón que impacta nun defensa, sacou unha labrada e despexa Pol Bueso. Clarísima ocasión do Estradense. Estamos dándonos conta de que hai tres xogadores en medio campo do Estradense que son Brais Vidal, medio centro importante defensivo, Miguel Fernández, es da canteira do Celta, e Raúl Martiñán, xogador que saiu do Arosa, que fixo debutar Rafa Sáez sendo juvenil e que foi ao Deportivo, e sin con el este xuntas por fora con Pablo Porrúa, que está inmenso ata o momento nesta rinque de partido, o Ourense está a sufrir de momento, a UD Ourense. Sen balón, sen posesión, sen ter o control do partido, o equipo de Borja Fernández que vai recuperar por medio do seu portiro de Alex Cobo, que tenta organizar as súas pezas. Hoxe non ten pro fútbol directo a Celerino e terá que buscar pois o saque a man, buscando a Alex Cabarcos na banda. Sí, pero bueno, o Club Deportivo Estradense está sometendo o partido a un nivel alto. Vamos a ver canto lle dura eso, a proposta. É moi importante, se queres gañar aquí, acertar nas que teñas, porque a UD vai a ter sempre algunha acción ofensiva e de momento, pois, domina o partido, controla o partido Estradense, pero as que tuvo, pois, de momento sin acerto. Manobrando aí a finta de Champi diante de Juanín. Champi, Parrilla, vai xe o balón longo, recupera o lanzamento de Miguel Fernández, fora. Pero moi atento, Miguel Fernández, xa estaba Alex Cobo retrocedendo, erro de Champi xogando por dentro. Decíamos que Champi e Parri están en inferioridade cos tres do Estradense por dentro, e aí un pouco está a batalla que está a gañar o Estradense. O Xian ten que baixar un pouco a altura, senón evidentemente aí o Estradense manda e goberna o partido. Pois o balón será en saque de meta para Pol Bueso. Pol Bueso cara a posición de Alex Cobo, o de Samboy, golpeando cara a círculo central. Aí o salto de Guisande, gañou Landeira nese salto. Miguel Fernández prolonga cara a liña de centrais. Aí Pol Bueso que atropellaba a Champi, consegue habilitar o pase cara a Migui e había fora de xogo. Viña de situación de antirregulamentaria o futbolista da Unión Deportiva Ourense. Sí, ten o partido bastante ben controlado o Club Deportivo Estradense. Apreta a salida de balón de Alex Cobo sobre centrais, obligan a xogar directo, e aí Landeira e Caraván impóñense en este caso a Osián ou a outro punta, a Guisande. Tentaba o lanzamento a media distancia Gamarra, impactou en Pol Bueso. Rexeite vai favorecer nesa banda esquerda a Migui con Antón Guisande, o do Pontevedra, que quere facer un slalom na súa especialidade, na conducción individual. Hai falta sobre Guisande. Correcto, na súa especialidade, e que eu penso que son os síntomas onde a Udo está mellor, cando pode roubar e correr en conducción. De momento non o pudo facer, pero entendo que é o traxe que mellor lle vai de momento a Ourense no partido. Non están chegando de todos os xeitos balón no equipo local a Justino Barbosa na banda dereita, un dos destacados este ano.
rapaz explosivo na banda dereita e cargando pola esquerda moi outra vez Unión Deportiva Ourense. Oxián que se xira, agora sí, veces marcado a Justino Barbosa, opta pola acción individual. Oxián, perde o balón Oxián, saca con contundencia Ángel Landeira, o pelotazo cara a campo rival e toda a vantaxe para Labrada, que vai de novo controlar pro equipo local. Sí, accións individuais dos xogadores do Ourense, é dicir, aparicións bastante esporádicas e, bueno, de momento, pues, con pouca efectividade a nivel ofensivo. Aí vai o balón para Justino, pase en profundidade de Samu, toda a vantaxe para Coque. Recollo capitán o partido do Estradense dentro da súa área, non está sufrindo a nivel defensivo o equipo de Manuti. E si máis, a Unión Deportiva Ourense parando as acometidas, as oleadas do equipo da Estrada. Sí, mellores sensacións, pero bueno, hai que aproveitalo e isto é moi longo e mira, esta recuperación se mete a Ourense en campo contrario. Balón para Champi, xogando do morrazo atrás cara Paul Bueso, que retrasa máis aínda para Escobo, que foi a opción de que se abran, que busquen a banda. Apóyase no primeiro pase de saída en Parrilla entre dous futbolistas do Estradense, apertura a banda, recibe Justino. Moi ben. Aí vai controlar, correr, o pase para Oxián, cruzouse no seu camiño Ángel Landeira, que se vai cara o curronche de córner, envía o balón, volverse a saque de banda, non, evitou finalmente a Unión Deportiva Ourense por medio dun Samu Pardo en posición avanzada. Samu con Champi controlando diante de Landeira, entra en área Champi, cae Champi, dio árbitro que non hai nada, continúa Champi, que saca o centro. E aí, en raya de gol, ten que evacuar o perigo Estradense. E además amenazou moitísimo Champi nese movimento de fora, é dicir, en área propia, arriscando incluso Landeira na acción de penalti. Pero bueno, Champi é un xogador que cando abandona a súa posición de medio centro, evidentemente fai perigo. Todo parte da recuperación de Parrilla, pase hacia fora e a partir de aí o Ourense evolución con velocidade. Primeiro aviso para o Estradense de que ten que estar tamén moi atento en cobertura, en acción defensiva, porque o Ourense, se pode correr, é cando fai máis dano. A xogada fora de Champi, esa caída, o colexiado ben colocado, non indicou nada, tampouco protestou moito Champi nesa acción que salvou na raya de gol o equipo do Estradense. E estaban atentos tanto Caraván como Landeira, sobre todo. Landeira. Sí. Outro balón en profundidade para que corre Elías, cruzouse Paul Bueso, será córner. Sacou unha acción ofensiva importante, insistimos, desde a evolución de Porrúa, pase doblando por fora de Elías, que está mezclando moi ben con este xogador, porque Porrúa xoga petrocado e ven cara adentro, e outro balón parado que lle permite ao Estradense respirar e que, ademais, outra acción de balón parado que sempre é perigoso. A incorporación de Elías Ezequiel Reyes, o argentino de La Plata, que, como dicía Xavier Oleiro, chegou Estradense procedente do Pontellas, un dos argentinos dos moitos que chega a preferente e logo vai medrando cara a terceira da Federación. Pero a partir de aí é máis complicado subir, non? O saque a curta, recibe a Juanín, que abre pro centro, perigoso, Alex Cobo no primeiro pau, que chapou ese lanzamento. Oye, 2 para 2. Buscaba por Rúa. Aí tes. Saída por banda, está Justino, a perna cambiada, piden a banda contraria a Migui, acción individual, segue Justino, acción individual, Justino que lanza, córner. Erro importante do Estradense en canto a vigilancia defensiva, deixaron 2 para 2 e Alex Cobo atentísimo. O que decíamos, Alex Cobo, un porteiro con gran golpe de balón, organizou el solo un contraataque e amenazou o Estradense que pudo encaixar o gol. Aí aparecen as dúas bandas perigosas, tanto Migui como Justino, tamén moitas veces Antón Guisán de acompaña, oxe, equipo pequeno, equipo rápido en ataque, o que pon Borja Fernández, tendo, lembremos, na recámara a Gastón Celerino, o seu goleador habitual, no banco, agardando nesa segunda unidade de cara ao que ven de partido. O córner para a Unión Deportiva Ourense, que saca curta por medio de Cabarcos. Cabarcos vai colgar un centro, aí ten toda a vantaxe ao Estradense, reclamou a caída Paul Bueso, deixou continuar o colexiado en ese balón dividido, gaña Oxián diante de Víctor Gamarra. Avanza Oxián, ven dobrando o propio Paul Bueso pola dereita, Oxián xogando por dentro, para que recolla o esférico Champi ante un Estradense que agora xunta a liña, replega en bloque baixo, sí, sobre todo, que agora se asistira. Sobre todo tras o aviso ou tras o susto do balón parado, mal defendido, non? Donde fixeron mal unhas vigilancias e deixaron inferior numérico a igualdad. Pero, bueno, a partir de aí, esa situación mete un pouco de medo e, sobre todo, tamén pensar que no Couto aquí hoxe hai, non sei, 2000 persoas, non sei canta xente habrá, e que a xente tamén apreta, non? Entón, bueno, está xogando moito, pero, bueno, penso que o partido está respondendo o que nos pensábamos, non? A un duelo de igualdade, un duelo de equipos importantes da categoría, e creo que estamos vendo un bo partido. A falta favorable o Estradense no medio campo propio. Tocará xa Pablo Caraván. Landeira entregando para Bellido. Bellido buscará de novo en horizontal a saída dun dos
veteranos deste conxunto da Estrada, máis anos no municipal, como é Pablo Caraván. O mellor defensor ou dos mellores defensores da categoría. Baixo o meu punto de vista, nos aspectos defensivos é casi infranqueable. Estradense, cando inicia ataques, ten dificultades para combinar por dentro, non é a súa estrutura, e aí, bueno, o Ourense pouco a pouco vai medrando, vai se metendo máis en campo contrario, e, bueno, empeza un pouco a igualar o partido. Recuperou Bellido un pase en diagonal de Parrilla, o propio Ander Bellido en longo, saque, despexe orientado de Javi Labrada, completación defensiva, pelotazo de Samu Pardo cara arriba, e na disputa de Guisande no medio campo, queda deitado un futbolista do Estradense, e vai separar o partido. Miguel Fernández, creo que un bo Javi Labrada, 21 anos, mezclando moi ben con Paul Hueso, penso que acerto total, é dicir, cando te fichas a Paul Hueso e ten o rendimento que está tendo este ano para esta categoría, de sobra un central zurdo, xunto con Alex Cabarcos, máis o lateral dereito Samu Pardo Oubaro, unha línea defensiva fiable, un gran porteiro, e aí non encaixar goles, eu penso que é un pouco a fortaleza da UD Ourense, non? É dicir, creo que leva só 15 goles en contra. De novo xogando o equipo da Estrada, 17 e medio de partido, co 0-0 aínda no campo do Couto, primeiro contra terceiro desta terceira federación, que está chegando ao seu sprint final, últimos 5 ou 6 partidos, para que remate con a Unión Deportiva Ourense, que pode hoxe poñer outra pica, se quere ascender directo, aínda que o Estradense non lle vai poñer nada doado, e que, aínda que ten 10 puntos de diferenza en relación ao Arousa, que ven como último equipo fora do playoff, quere asegurar esa praza o equipo de Manuti. Osian metendo balón en profundidade para a carreira de Justino, chega Caraván para protexer, para levar o balón cara ao Curroncho, fintou, xirou diante do propio xogador da Unión Deportiva Ourense, ainda que chega aí Guisande na recuperación preto do Curroncho de córner, outra vez Justino, que quere sacar o centro, aguanta o esférico, cede cara a Samu Pardo, e busca un ataque máis longo, máis estático, máis combinativo o equipo de Borja Fernández. Subiron a altura os xogadores do Ourense, apretan máis arriba na estrutura de 4-4-2, son dinámicos Osian, é dinámico tamén Justino, Migui e Guisande, e a partir desa mobilidade, pois, bueno, axustan defensivamente e están amenazando o posible roubo. Bueno, ao final está xogando xa máis en campo contrario do Estradense, e, bueno, o equipo, pois, empeza a ser máis recoñecible. Se o Estradense, ademais, non saca contraataques, non encontra o seu punto, non sale por fora, porque Juanín non é veloz e Purrú é máis de o pé, máis co espazo, o partido pouco a pouco vai se metendo máis no campo do Estradense. De novo balón en saque de banda para a Unión Deportiva Ourense, entregando Parrilla para Champi, que busca o pase de seguridade cara a posición de Labrada, Labrada con Paul Bueso, ábrese en Sancho ao campo para tentar recibir Cabarcos, pero xira Paul Bueso e busca e atopa o seu porteiro Alex Cobo, saque orientado cara a banda, estaba en fora de xogo, viña Migui de situación antirreglamentaria e perde o balón pola liña lateral, será banda pro Estradense. Se precipitouse en este caso Alex Cobo, tiña salida de balón con claridade, pero, bueno, optou polo balón largo. Decíamos que o Ourense ten metido no seu campo Estradense, mete máis a defender a Juanín e a Purrúa en campo propio, e a partir de aí o Estradense, cando rouba, ten moita distancia para chegar, e aí está, bueno, o Ourense máis cómodo ahora mismo, porque Gamarra solo non é capaz de amenazar o que é a estrutura defensiva do Ourense. O pase de Parrilla que atopa liberado a Champi, vertical, movendo para a posición de Migui, que pecou de individualista e perdeu o esférico. Ves, pero ahora é o que decía, bueno, a distancia que hai é moitísima, os xogadores que están por diante do balón do Estradense non son tiro a espacio, excepto o seu punta, e costalle moito xa chegar ou ir a campo contrario. Saque dende a lateral de novo por equipo de Manuti, superado minuto 20, que para debutar como adestrador, vaya campaña está facendo ele, máis Javicho de segundo, non? Javicho, que é xogador de Xavier Oreiro. Si, hombre, e Manolo Blanco e todos, é verdad que está facendo un traballo espectacular, pero xa desde fai varios anos o Estradense está tendo un rendimento espectacular. Esférico para Champi, o Chan diante de Raúl Martiñán, hai falta do medio centro do Estradense, que non deixou pensar literalmente o do Morrazo. De feito, é a primeira opción defensiva Martiñán, non? Un xogador media punta que, bueno, é máis ben medio centro, pero se adiantado neses tres de dentro, e que está obstaculizando a Champi e a Parrilla.
Balón en longo, non vai chegar a ser Férico Migui no cambio de orientación de Javi Labrada. Gabriel Brazos aí pedindo explicacións ao banco, porque non foi unha boa decisión ese pelotazo arriba de Labrada. Sí, con Borja Fernández tamén que decir. O ano pasado entrou co equipo, este ano consolidando un proxecto que pode ser de ascenso. Insistimos, unha derrota sola contra o Betanzos, curiosamente, pero eu creo que levan 2 anos casi sin perder aquí no Couto este equipo, en terceira ref. Entón, bueno, están nese momento de poder ascender. O ano pasado quedaronse no camiño e este ano están aí, a punto. O problema deste equipo da Unión Deportiva Ourense son os 2 últimos picazos. Fixo crear incertidumbre mente a afección. Somozas a pasada semana diante do Gran Peña. Contra 10 non puido o equipo de Borja Fernández, que se deixou eses puntos polo camiño, e tamén unha pedra no camiño este ano os puntos que de 6.5 que perderon contra o Betanzos, que o lastre senón xa tería metida directa o equipo vermello. Fíjate a temporada que están facendo. Ahora queda este partido e Vilalbés como máis inmediatos o jueves, e do que fagan estes 2 partidos pois pode complicarse a vida máis ou casi sentenciar. Todo depende deste choque ante o Estradense. Lembremos terceiro clasificado, que está plantando cara de que xeito no Couto. Recuperación de Osian Guisande. Adornábase aí nese pase cara a Justino, perdeu o balón. Caraván. Robert, non ten salido o Estradense en largo, non ten salido ao espacio. Necesitan evolucionar con moita xente en combinación, e ahora sí, ves? Porrúa, Elías que chega ao centro, Gamarra que remata, gol de Víctor Gamarra, gol do Estradense. Xogada por banda, Porrúa co argentino Elías, o centro que toca ligeiramente en Polvueso, e aí o remate de Víctor Gamarra que non perdoa, e fai o primeiro no campo do Couto, Ecuador do primeiro tempo, e non sei se dicir que salta sorpresa ou non. Vemos aí a afección do Estradense celebrando gol, bandeiras arriba. Boa presenza da parroquia da Estrada no Couto, xerdo coa fría pero os aficionados do equipo local que queren reaccionar, pero fai saltar a banca o Estradense no Couto, gol de Víctor Gamarra. Salta a sorpresa, pero non se advertíamos que se é un equipo que pode gañar no Couto é este, todavía queda moito, pero decíamos, Purrúa non é un xogador que vai ao espacio, pero ten tal capacidade para reter balón e para aguantar a temporización ofensiva que permite que Elías vaya por fora, que xa estaban amenazando con ese xogo ofensivo, pase atrás, remate de Víctor Gamarra, e a fortuna evidentemente nese golpe de Víctor Gamarra que houve, creo que foi polo hueso e despistou el escobo, pero bueno, ao final a xogada evolucionou como máis ou menos lle estaba facendo sempre o Estradense, e a xustiza ou non, pero xa intuíamos que podía pasar, e o peor que iba a pasar a partido ahora mismo para Ourense, que o Estradense sería ante 0-1. É un equipo moi perigoso que defende ben, pero agora temos todos os ingredientes para seguir atentos a este partido que, insisto, aí salta a sorpresa, evidentemente. Ameazaba o Estradense, xa viron ese golazo, sobre todo pola xogada combinativa de Elías e sobre todo de Pablo Porrúa, avanzando por ronda dereita, o remate con fortuna de Víctor Gamarra, que de principio fai xustiza o ataque que estaba facendo Estradense. Quere buscar a réplica rápida o equipo local, a Unión Deportiva Ourense, que busca reaccionar. Justino Barbosa, Samu Pardo quería meter o balón en profundidade e tocou Juanín. Será saque de banda pro equipo de Borja Fernández. O saque cara a Champi, entregando Champi cara atrás. Aí o control é de Javi Labrada. O Estradense ahora todavía se replega moito máis en campo propio, afianza a súa proposta de 4-2-3-1 ca variante de adelantar a un defensor á altura de Gamarra. Van a ser máis agresivos nesas combinacións como ahora, e a partir de aí ahora o risco todo para UD Ourense, que ten que expoñer moito máis. Balón en profundidade, Landeira con Migui. Boa temporización defensiva de Ángel Landeira, pelotazo de Coque, que se vai marchar por la línea lateral, tentaba evitarlo Pablo Porrúa, deixou pasar Alex Cabarcos, Jodas Pontes, que quere poñer rápidamente o balón en xogo. Con presa a Unión Deportiva Ourense por detrás no marcador, por diante o Estradense co gol de Víctor Gamarra. Champi movendo para Migui, descarga Migui na banda onde se atopaba Antón Guisande, avanza Guisande, bicicleta de Guisande, quere marchar pero non pode, aí pegouse como unha lapa Miguel Fernández. Champi que saca o centro, toda a vantexa para Coque. Sí, momento de onde o encaixar o gol xa te obliga prácticamente a ser máis agresivo ofensivamente. A UD Ourense intenta xogar en campo contrario, o Club Deportivo Estradense intenta dormir un pouco ahora a situación de xogo, e bueno, volve a poñer o balón en movimento en curto, pero insistimos, a UD Ourense non amenazou ningún tiro, ningún remate, ninguna acción de Coque donde pudo haber parado. Por lo tanto, co tempo que levamos a nivel ofensivo, pouca bagaxe para unha gran defensa organizada do Estradense. Dobre caneo aí, a saída de balón. Atención, mira, ventaxa o 3 por fora.
Y el que corre Juanín por banda, también avanzaba Ander Bellido, na media punta va a recibir y puede golpear Elías arriba. Y se equivocó, porque tenía balón por fuera hacia Purrúa, que pedía esa situación de xogo donde deixaría man a man, pero Elías viu tan claro que intentó finalizar 4 situacións de golpeo a portería, 0 do Ourense. Embebedouse de éxito aí, sí. Elías nese lanzamento. Pero está sendo un dos hombres do partido, É dicir, Elías. Juanín cortando de novo coa testa. Juanín baixaba cara a posición de Miguel Fernández. En profundidade do esférico para que o propio Juanín tente chegar. Bloqueo ben Paul Bueso, apareceu Alex Cobo. Parrilla vexo desde aquí desesperado con Champi, pero que son 2 contra 3. Non baixa ningún dos puntas, nin Osian, nin Guisán de axudar. E aí penso que é un dos males que ten este partido. A ventaxa numérica que ten o Estradense en medio campo con 3 por dentro. Perdía Alex Cabarcos, pero rectifica Champi para Unión Deportiva Ourense. Chan Guisande, falta de Ángel Landeira. Sí, viña 3/4 a evitar que Champi pudiese iniciar la conducción. Saben que si se giran, como decías ti, son de manera frontal, son rápidos y veloces en conducción y evitan que se puedan girar. Pues indicou esa falta o colexiado Vigues Carlos. Martínez Fernández de momento pasando inadvertido. Un par de caídas dentro da liga estradense que non pasaron inadvertidas. Que Férico para Gamarra. Golpea. O esto Viveiro chegou dende o Móstoles a Viveiro. A primeira aparición na terceira galega e a aposta do estradense este ano por Víctor Gamarra. Tamén temos no banco a Valentín Jaichenko, ex do Pontevedra. Hoxe tocado no estradense, que era tamén outra das referencias ofensivas. Con molestias me dixeron que ainda que é un futbolista con unha gran condición de velocidade e explosividade, anda con problemillas. Dende atrás Paul Bueso. Pero ten solucións o estradense para aguantar o ritmo do partido, tanto medio campo con Marcos Mella, con outros xogadores importantes, é dicir, incluso Price, ten xogadores para meter este ritmo. Aparece Osian entre liñas, Osian que vai encarar o seu par, Osian deixando para Justino, equivocouse no pase, Osian recupera o estradense. Tamén hai que apuntar un dos mellores equipos da terceira federación a domicilio. Sí. Outros anos no municipal onde era forte, a domicilio é dos mellores o equipo de Manuti este ano. Sí, é dicir, é un equipo que concede pouco e cando te equivocas, como pasou no día de hoxe, pois penalízate co gol, é dicir, e a partir de aí non lle importa estar por detrás da pelota, como están agora con 10 futbolistas, e tens que superalos, máis que cometan errores. 0-1 marcador, buscan da igualada Unión Deportiva Ourense coas súas penetracións por banda. Chan Guisande, aí boa defensa, non o deixaron manobrar, traballando ben a defensa do estradense cos medios centros e os defensas axudándose solidariamente. Balón dentro da área, toda a vantaxe aí vai ser para Pablo Caraván, que envía o balón a saque de banda. Bueno, polo menos están intentando individualmente chegar, teñen que sacar unha sensación de perigo ao de Ourense para que o rival empece a encontrar unha dúbida que polo momento non teñen. Insiste por ese carril zurdo o equipo de Borja Fernández. Era Migui cara a Parrilla. De momento non proba o lanzamento a media distancia, onde tamén acada moitos goles o equipo de Borja Fernández e tenta chegar combinando, elaborando a área rival. Ander Bellido aí con Juanín intentando evitar a aparición de Justino Barbosa, auxiliado por Samu Pardo. Samu, Osian, autopase de Osian e Caraván que non se complica. Están metendo combinadamente por fora o estradense en área propia, de momento defendendo sin problema as situacións ofensivas, pero lóxicamente se estás en presencia en área, pois e te dedicas solo a achicar, o estradense pois vai a sufrir tamén. Necesita sacar alguna contra, xa sacou no gol moi esporádicamente, encontrouse co gol, pero estamos en tramo de partido onde daqui a toda a final da primeira metade vai ser unha situación continua de ataque en campo contrario do Ourense. Pois media hora de partido, 0-1 cae o líder no Couto, terceiro clasificado estradense, facendo saltar a banca no Estadio Ourensán, con a nova falta agora cometida no medio campo do estradense, a falta de Miguel Fernández, que saca rapidísimamente a Unión Deportiva Ourense. Quería superar aí, pero non pode. Migui a Caraván. No, a Elías, creo que era Elías, que de feito está ganando ese duelo claramente. Tanto Elías lle está gañando o duelo a Migui, como Ander Bellido está ganando o duelo a Justino, non? Aí, eu penso que son é un pouco a clave do partido a nivel ofensivo e defensivo do estradense. Equivocouse Labrada no desplazamento a banda cara a Justino Barbosa. Será saque de banda outra vez pro estradense. E está un cuarto de hora de chegar ao descanso con esa vantaxa no marcador. Tendo gol parece que quere nadar e guardar a roupa o equipo de Manuti, que fixo máis complicado poñerse por diante no tabuleiro de marcas do Couto. Hai falta. Todo o mundo desesperado aquí no Couto, decir, atención,
pálpase porque o equipo do Ourense non está ben. O Estradense tampouco está nun tramo bo de partidos, sinceramente. Encontrouse co gol, pero xa facía minutos que non encontra salida. Pero claro, a ineficacia ofensiva do Ourense penso que está penalizando ahora mismo. Indicó finalmente saque de banda colegiado. Bellido poniendo balón en medio campo da Unión Deportiva Ourense. A loita de Osián. Perde Osián ante Raúl Martiñán. Había falta de Juanín. Indica o colegiado a falta sobre Samu Pardo. Están competindo, o Estradense está competindo, fai entrada, é agresivo na disputa, está incomodando e iso está un pouco desesperando un pouco o que é a forma de xogar do Ourense. Cuidado, perde outra vez. Pero a Miguel outra vez aparece aí a carreira Elías Reyes. Deixando o balón atrás Porrúa. Mira, aparece pouco, pero canta, parece que calidade. Que pase de Porrúa, chega tarde. Iso é outro nivel, amigo Roberto. É dicir, cando aparece e fai accións ofensivas, pois lóxicamente vese que é outro nivel. Balón para a Unión Deportiva Ourense en falta sobre Raúl Gil Champi. Era Cabarcos tamén que viña aí na axuda de Champi, que botará esa falta o saque cara un dos centrais, cara Javi Labrada. Controla coa coxa Labrada. Vai habilitar de novo un pase cara Champi. Ainda en campo propio, xuntando as liñas por dentro. O Estradense obrigando a xogar por fora a Unión Deportiva Ourense, que agardando aínda para o segundo tempo por Celerino, non ten centro remate. Agora a ver se o tenta, pero segue combinando por medio de Champi. Champi, Parrilla de novo en horizontal. Atopa Samu Pardo no medio campo do Estradense. Sí, esas combinacións solo cas basculacións consiguen defendelas, e ademais Brais Vidal, que medio centro incrústase cos centrais e casi acaba facendo línea de 5. Superando seu par Alex Cabarcos, proxectándose pola banda. Atopou de novo a Elías Ezequiel Reyes. Do millorciño do partido, tanto en defensa como en ataque. Ven a pedir o balón Brais Vidal, la iniciación, equivócase Brais Vidal, ocasión para a Unión Deportiva Ourense. Guisande mete o balón dentro da área. Osián, e vai a ser falta en ataque de Osián. Falta en ataque de Osián, que bota as mans a Faciana. Solo se pode producir esa falta se realmente o árbitro ve que Pablo Caraván fai o despeje antes, non? Que é o que nós non somos capaces de percibir. Se fai o despeje para o Caraván antes, entende que hai plancha. Se for ao revés, sería penalti. Pero o árbitro a que distancia estaba? Pois moi preto. Protesta Champi. Fala Juanín Cobanco dicindo que se hallan as asistencias para atender a Pablo Caraván. É esa acción que eu che digo, non? Pablo Caraván fai esa acción defensiva hacia fora, o xogador do Ourense chega máis tarde e impacta pois precisamente co xogador estradense. Eso é o que lle levará ao árbitro a non pitar penalti. Tivo claro para indicar esa acción Carlos Martínez Fernández, o colegiado vigués. Ese balón dentro da área, esa disputa entre Osián e Caraván, que ven dun erro en salida de balón do estradense, recuperación alta da Ourense e perigo. Ese é un pouco o perigo que ten máis o Ourense no día de hoxe, máis que nas accións combinativas. Pois non sei se era finalmente o que caeu, se a Caraván ou Brais Vidal. Ese home que estaba aí deitado. Será saque de meta para Coque. Camiño do 35, faltaba tamén esa parte da pementa ao partido, esa polémica. E aí, pois o público dividido, os dun lado, os outra do perda, outro. cuidado. Recuperación de Guisande, está comezando a aparecer en 3/4 de campo e a roubar moi arriba a Unión Deportiva Ourense. Agora enredouse Guisande, perdeu o esférico, recuperación. E aguantou moi ben aí o esférico, termou Pablo Porrúa facendo un dobre xiro adiante de Guisande. Hubo falta. Sí, hai un pouco de desesperación, evidentemente non encontran os camiños. O Estradense está xogando con eso, pero está facendo algo mal tamén o Estradense, que ofensivamente desapareceu desde fai bastantes minutos, e tes que amenazar a Pol Hueso, a Labrada, a defensa do Ourense para que vaya cara atrás tamén. Juanín, como ahora, tocando para aparición de Miguel Fernández, busca o lanzamento, fora. Sí, Martiñán. Era Martiñán que buscaba o ángulo. Sí. O balón que se marchou por riba da portería de Alex Cobo. Sí, tes que pensar que Juanín e Porrúa non chegan por fora, son xogadores que van ir cara adentro. Martiñán finalizou ben, bueno, e cando menos pois asusta un pouco o equipo ourensán. Balón para posición de Guisande. Había situación de fora de xogo, indicou o asistente, en ataque de Antón Guisande nesa prolongación cara atrás.
Sí, tramo de partido importante, decir, hasta o descanso. Si isto sigue así, o empata o Ourense, bueno, todo cambia na mente dos futbolistas. É dicir, o objetivo do Ourense era empatar cando menos, e se non o consigue, pois a segunda metade, pois todo exigeche moito máis. Balón de novo que xogará o equipo da Estrada en longo, pro autor do único gol do partido, Víctor Gamarra. Gamarra que se xeraba e falta, deixou o cóbado atrás, xogándose Gamarra o cartón amarelo, e vai no gañar non só polo cobadazo, senón por o desplazamento de balón. No, vai no gañar polo desplazamento de balón, curiosamente, cando realmente pois a acción si é pitada porque é unha suposta agresión ou disputa co xogador do Ourense. Pero bueno, un cartón que lle perjudica sobre todo a inocencia do desplazamento de balón. Que por deixar de indicar a infracción e ese desplazamento de balón, ese pelotazo de Víctor Gamarra. Este é o detalle onde o Couto apreta, e nesta categoría notase moito aquí, non? É dicir, cousas que van minando, que van igualando o partido e de que o Ourense non este ben, e que o Estradense ten que manejar para chegar con opcións en segunda metade. Balón para Pol Bueso. Avanzando o central de Moncófar, apoyándose nun Parrilla que ben se xirou, que ben marchou Parrilla de Brais Vidal, a apertura que era Justino Barbosa, boa xogada de Parrilla con Justino, centro de Justino, o centro xut que se vai ir pola liña lateral, pero inquedou agora, meteu o medo con esa entrada Justino despois da boa acción de Parrilla. Si, xa decíaste que é unha das revelacións deste equipo, un medio centro que é capaz de rebasar a un contrario e el romper líneas, e a partir de aí doulle ventaxa a Justino. Finalmente marchou o balón pola liña de fondo, córner, o último en tocar un futbolista do Estradense, levemente, pero tocou o córner dende a banda esquerda, que vai servir a Unión Deportiva Ourense. 38 do primeiro tempo, balón dentro da área, o rexeite que vai vir para Migui, que saca o centro, saca Juanín, o rexeite que ia para Champi, estorbaronse Champi e Pol Bueso, ademais cometeu falta, deixa a lei da vantaxa colexiado, quere sacala contra Víctor Gamarra, pelotazo de Gamarra, fora de xogo claro de Porrúa. Sí, a ese momentiño que Gamarra tuvo para controlar o balón e para facer o cambio de orientación foi o que perdiu Porrúa e donde se meteu en fora de xogo. O límite, e tamén o límite a acción de Pol Bueso, donde o árbitro perdonoulle esa acción de cartón amarelo ou gracias a esta acción posterior. De novo balón para o Unión Deportivo Ourense, que contra reloxo quere igualar antes do descanso. Fora de xogo de Guisande, que quedara descolgado, tirara ben a liña o Estradense. Tamén clara a posición antirreglamentaria do extremo esquerdo pontevedrés. Si, xa decíamos que estamos nun momento importante. O Estradense sabe, o Manuti sabe, o está advertindo aos seus futbolistas de calma, tranquilidade, quere chegar como sexa ao descanso con ventaxa. Por aí parte moitas das accións, e o Ourense por contra quere que haxa ritmo, quere que se corra, quere que haxa un pouco de descontrol, non? Estamos nese momento de partido que pasan esas cousas. Balón para Raúl Martiñán, xogando cara a Brais Vidal, abría cara a banda, foi o balón ante Rebellido, o saque de banda, pero a Unión Deportiva Ourense e chamada de atención a Juanín de que non desprace o balón, aí que entregue o balón ao saque de banda rápido, alporizaba o público do Couto, porque a Unión Deportiva Ourense, como dicía Xavier Oreiro, quere acelerar, quere chegar polo menos que igualado ao descanso, pero quedan 6 minutos, está amagando moito pero non petando. Champi, que pode perder un balón, Champi na saída diante de Miguel Fernández. O que decíamos, se non é Miguel, Raúl Martiñán, un dos dous Champi ou por ella sempre está apretado, e por detrás ca cobertura de Brais Vidal. Aí está a clave, eses tres de dentro en superioridade sobre os xogadores do Ourense, medio centro. Sam Pardo, cara a campo rival, Justino, Parrilla, balón dividido, a loita de Parrilla con Martiñán. Gañou no Martiñán, pero o máis pequeniña da clase, apareceu Champi para Cabarcos, aparece Migui marcha en velocidade de Elías, entra Migui, centro de Migui, vai ser o balón a saque de esquina. Si, fixo máis difícil Migui realmente, que rebasaron Elías, que ata o momento era superior a él, pero eligiu mal o último pase e non foi fiable, non fixo unha acción correcta, pero, bueno, o Ourense de 10 minutos está xa pisando continuamente a área. O córner que botará Migui. Ven aí o primeiro pau Pol Bueso, ainda que se mete dentro da área, o mellor rematador que ten a Unión Deportiva Ourense. Tanto Bueso, Parrilla e tamén Labrada. Os tres bons rematadores. Moi alto. Mal, sí. Bombeirolo, cara área. Queixase de que apoiou mal e a partir de aí a acción xa sale mal, non? Pelotazo de despexe de Juanín, orienta mal Cabarcos no rexeite porque dá o balón a Porrúa, Porrúa contra tres. Está só. Avanzando pola dereita, está moi só. Pero é capaz de temporizar, Chega Miguel, chega tamén Gamarra, aguantou e xoga xa
nun ataque máis estático o equipo de Manuti. Sí, non tiña salida en contraataque porque estaban todos defendendo o saque de esquina e, bueno, a partir de aí, pois outra vez o partido pois xa con máis calma. Abrindo Martiñán, cara a Miguel Fernández, tentando pase para Gamarra, non hai fora de xogo. Está nun contra unha lateral de área con Javi Labrada. Acompaña Juanín. Juanín buscando a chegada da segunda liña. A segunda liña, cando se moveu Gamarra co pase por rúa, dixo, bueno, había que recorrer 40 metros e xa non foi a esa acción donde Gamarra realmente mirou se había alguén en área. Tocando con comodidade o Estradense tendo a posesión do balón, defendéndose co coiro equipo de Manuti, administrando ese 0-1 marcador. Miguel Fernández atopa liberado no centro da zaga Pablo Caraván, non ten ninguén presionando. Caraván bota o balón ao chan, busca un compañeiro. Sí, o objetivo de conservar balón, o que decimos, 42 minutos, chegar ao descanso, que non pasen cousas, máis que ir a buscar a portería contraria. Boa anticipación de Samu Pardo ante Juanín, que se dormeu. Justina Barbosa prende a moto, xoga para Samu Pardo, que centra o balón, o remate de Guisande. O balón que salva, impacta en Brais Vidal, que rexeita. Sí, ese medio centro que decimos sempre se reutiliza cando o balón vai por fora e se mete en zona de centrais entre Caraván e Landeira. Brais Vidal, que, bueno, que con balón pode estar menos acertado, pero que defensivamente sempre é un apoio importante para os dos centrais do Estradense. Esférico para Pol Bueso. Mando de esférico Bueso. Amaga, e xoga en horizontal. Cara a posición do seu compañeiro de Javi Labrada. Labrada con Parrilla. Achegándose a frontal de área Osián, sempre acompañando Justino Barbosa. Justino quere marchar e non pode, de Ander Bellido, e vai ser córner. De feito, xa había regateado a Justino, a Ander Bellido Justino, e conseguiu unha segunda acción e conseguiu un saque de esquina. Bueno, tanto Justino como Migui, a medida que avanza o partido, pues tamén van tendo as súas situacións de superioridade e de superar os seus adversarios. Outra cousa é o capítulo físico, se sorprende aguantar con esa intensidade esas arrancadas por banda. Efectivamente. Vai vir o córner. O golpeo de Champions, segundo pau, non chega Pol Bueso. O rexeite foi de Pablo Caraván. Quere meter a Alex Cabarcos de novo balón a área. Queda allí atrás Juanín disputando balón con Migui. Juanín empurrado. Pedían falta os xogadores do Estradense. Continúa o xogo. Está Pol Bueso en ataque. Abre Pol Bueso cara a Champi. Champi quería meter dentro da área. Leu o pase. Ander Bellido recupera o Estradense, que quere sair con velocidade por banda. Pois aí está. A perna cambiada, banda cambiada por rúa, que non pode superar agora Samu Pardo. Sí, a pé natural, o que pasa que non é a súa cualidade, bueno, a velocidade non a vai a buscar e, bueno, ao final conseguiu un pouco rédito, non? Bueno, o partido está totalmente igualado, o Estradense encontrouse con aquel gol naquel momento e a partir de aí, pois, chega poucas veces e está máis pendiente do aspecto defensivo. Pois como ferve a clasificación da terceira con esta vitoria momentánea do Estradense diante do líder no campo do Couto. Onte perdeu o segundo Vilalbés, está caendo Unión Deportiva Ourense e o Estradense e a Sarriana con Tetumbo. O Vilalbés serían os grandes beneficiados desta xornada, pero aínda moito por diante, un tempo enteiro e este minuto máis la prolongación do primeiro tempo no Couto, contando aquí na televisión de Galicia este 0-1 marcador. O balón para Parrilla atopando en apertura a posición de Migui, dobrado por banda Cabarcos. Aguanta Migui con Champi. Aparece Antón Guisande en esa banda izquierda, mete o balón con perigo, remate de Migui. Apareceu para enviar a córner Ángel Landeira. Que balón de Guisande, que balón de Migui, que rotura e que boa acción defensiva de Landeira. A verdade é que están se xuntando cada vez máis Migui, Guisande e Justino, e, bueno, porque están con moi boas coberturas o Estradense, que, insisto, está sendo advertido do que lle vai esperar na segunda metade. Estamos chegando ao minuto 45. Nada, o delegado da Unión Deportiva Ourense amosará o cartelón de prolongación. Facía nos quedou un minuto, sin volver se son os dous. O centro de Champi, de primeiras non foi, de segundas Cabarcos. Gol de Pol Bueso. Gol da Unión Deportiva Ourense no momento en que se acaba o delegado. A prolongación de 2 minutos, o centro dende a esquerda e aparece Pol Bueso, como puido rematou coa axuda de Osián e un golo a limón entre Osián e Pol Bueso, que entraron no segundo pau. Aí aparecía tamén Parrilla para falar co banco
empata Unión Deportiva Ourense, que por lo menos estaba buscando a igualada. Momento importantísimo do partido, decíamos que hasta o descanso Estradense pretendía aguantar, estaba sendo bastante conservador no seu planexamento, estaba amenazando moitísimo o Ourense, que xa en varias accións por fora, o Ourense estaba advertindo, pero fíjate ti, un saque de esquina mal defendido porque sacaron rápido, sorprenderon, balón con o segundo paso de Cabarcos e un dos cabezadores que te decías que pode ser Pol Hueso, Labrada ou alguén parecido, marca o segundo gol e fai xustiza ahora mesmo o mellor momento do partido que estaba tendo o de Ourense. Pois consegue igualar nese minuto 45 e medio, iremos ata 47 ou algo máis. Igual a Unión Deportiva Ourense, igual o líder diante do Estradense, que foi mellorato o gol, e a partir do gol con máis corazón que con cabeza, pero con ese corazón que lle botaron nese último remate, igual a Unión Deportiva Ourense no campo do Couto diante do Estradense, que xoga por medio de Porrúa, quere marchar Porrúa por banda, o corte de Alex Cabarcos, avanza Cabarcos xogando con Guisande, pide balón en profundidade de Champi, Champi con Landeira, toda a vantaxa para Landeira, había fora de xogo de Champi. Nunha das últimas accións deste primeiro tempo será saque de falta para Caraván despois desa infracción cometida polo equipo de Borja Fernández. Eu penso co susto do gol o Ourense amenazou no moitísimo desde que encaixaron, a partir de aí incrementaron presión, incrementaron altura, incrementaron agresividade e un foi cara arriba, outro foi cara abaixo e ao final xustiza nese 1-1 e a ver que nos depara a segunda metade, pero o Estradense ten que meterse outra vez de novo no partido a través da velocidade para que non se lleva este partido onde o Ourense vai insistir e sendo agresivo. Balón en saque de falta favorable o equipo de Manuti, o Estradense. No medio campo propio, nesa banda dereita, estamos por riba xa do 47. De un minuto máis Carlos Martínez Fernández Ovigues por ese gol anotado pola Unión Deportiva Ourense no tempo de prolongación. Estábamos xa camiño do 48 e será saque de banda para Alex Cabarcos. A Unión Deportiva Ourense buscando o descanso para paliar o gol, para saber cales son as súas debilidades, e o Estradense pois un pouco para tentar recuperarse, para mellorar outra vez, pero bueno, o Ourense ao final encontrase con este empate que evidentemente mentalmente o reforza, non é igual perder que empatar, e eu penso que está todo aberto para a segunda metade. Pois chegamos ao tempo de descanso, marchando os xogadores cara aos vestiarios. Despois dese empate a un, adiantouse o equipo do Estradense con ese gol de Víctor Gamarra no Ecuador do primeiro tempo. No remate, na prolongación, no primeiro minuto de engadido, igualaba pro conxunto local Pol Hueso despois dun centro dende a esquerda. Así que seguen as táboas, sigue emoción de cara ao segundo tempo, primeiro contra terceiro, igualando no campo do Couto con esta empate a un. Tomamos un aire, imos ao tempo de descanso e voltamos en nada de cara a un segundo tempo que promete emocións fortes dentro do campo do Couto. Unión Deportiva Ourense 1, Club Deportivo Estradense 1. Saúdos de novo dende o campo do Couto, a piques de comezar o segundo tempo deste choque que vido primeiro co terceiro clasificado da terceira federación. De momento, como ven nas súas imaxes, Unión Deportiva Ourense 1, Estradense 1. Vemos aí o número 8 do Estradense na primeira imaxe que vemos, Marcos Mella, que vai ser o primeiro recambio deste segundo tempo. Imos ver quen é o recambiado, quen é o modificado no Estradense. O saúdo co seu delegado é Marcos Mella, que vai ser o primeiro que saia no segundo tempo. Vemos imaxes do primeiro e co primeiro tanto esa colada por banda de Porrúa que recibía de Caraván, Xavier Oreiro, hoxe nos comentarios do partido, Porrúa, Elías, o centro e Gamarra que facía o primeiro. Sí, afortunado ao final que tocan Javi Labrada e vai para dentro, non? Bueno, esa é unha acción que se repetiu na primeira metade e que foi a zona por onde mellor atacou o Estradense. O primeiro gol que chegaba no Ecuador do primeiro tempo, poñase por diante o equipo de Manuti e a xogada polémica. Eu que che decía, non? Brais Vidal o Xian. Toca o Xian lixeiramente, pero tamén chega antes Brais Vidal. Chega antes o defensor do Estradense, vemos aquí a bota, e o Xian o que golpea é precisamente a acción do defensor do Estradense. Perfecto o árbitro do partido. Carlos Martínez Fernández, digámoslo aí coa lupa, esa xogada polémica na prolongación do primeiro tempo. O tanto de golado do Unión Deportiva Ourense que o buscaba despistados, permitiron varios golpeos, varios pases entre xogadores do Ourense e fíjate ao final. Dous centros de Champi, Cabarcos, o das Pontes que pon o balón en segundo pau e aí con fe, con gañas e anticipando a Brais Vidal. Decías ti, claro. Pol Hueso.
non sabemos se é Paul Hueso ou o propio Brais Vidal, pero bueno, ao final a defensa do Estradense en balón parado pouco agresiva en un momento do partido que requiere máxima concentración, e Marcos Mella penso que vai entrar por dentro por Miguel Fernández. Vai a xogar Raúl Martiñán, Brais Vidal e Marcos Mella, que xa foi titular a semana pasada no seu partido que ganaron na casa. Pues esa primeira modificación no equipo de Manuti, de momento guardando pezas. Guardando armas. Espera, está mirando, no, é Juanín, creo que o que abandonou, Sí, pues non está Juanín. Comezo o segundo tempo. Primeiro balón para Estradense. É Juanín. Por rúa dereita. E vai ser Martiñán, creo que para a parte esquerda, me dá impresión. Sigue doble pivote, Brais Vidal e Marcos Fernández, e Mella pois xoga por dentro, sí. É Juanín, creo. O balón. É Juanín, sí, O balón que xoga de atrás Coque, apoyándose na saída de balón con Ángel Landeira. Apertura cara a esquerda, Ander Bellido, o Chan tirouse ben para recuperar Javi Labrada. Migui aparecendo nos 3/4. Equivocouse aí na decisión, na definición final, pero aí o balón Justino, onde chega Orférico, sí que chega Parrilla, que avanza, slalom de Parrilla, que se marcha dun de 2 de 3, abre a banda, aí pode chegar ao centro, avanzando pola dereita, Justino, manobrando dentro da área, centro de Justino, saca Caraván en área pequena. Sí, Parrilla moi ben, é dicir, é capaz de girarse, de incorporarse, de superar líneas que a súa condición e o seu tren inferior, cuidado. Dentro da área Oxián, non hai fora de xogo, Oxián, gol da Unión Deportiva Ourense. Gol de Oxián. Pedían fora de xogo os xogadores do Estradense. Deberon tirar mal a liña porque tiña moi claro o asistente, e non perdoa a calidade de Oxián, produto da canteira do pabillón de Ourense. Correcto. Pasado no Arenteiro e agora marcando para a Unión Deportiva Ourense. Vamos a ver a repetición, Robert, porque é outra recuperación alta do Ourense, que sigue estando mellor co Estradense, non se ven, non se aprecia aí. Oido que Landeiro que racha fora de xogo e Caraván. O Caraván, e a partir de a definición excepcional. Bueno, ao final o Ourense continúa máis menos co rendimento que tiña no final da primeira metade. O Estradense non ten salida por fora, non ten ruptura e está supeditado casi solo a defender. Bueno, non hai fora de xogo, están 3 homes habilitando a Oxián. Algo que decía Steve, o asistente está moi preto da acción e é unha acción moi clara para ele. Pero decíamos, o Estradense non ten salida de balón por fora, non ten ruptura, e ao final, se non ten ruptura, se non amenazas, o Ourense vai te sometendo e están aparecendo xogadores como Oxián, como Migui, como Justino, bueno, xogadores que teñen talento por dentro e bueno, remontan o partido no inicio da segunda metade. Oxián Vázquez no arrinque do segundo tempo, ainda non chegaramos ao 2 que pon o 2-1 pro equipo local, e agora entrega a pataca quente o Estradense. Sí, que parece que fai unha estrutura como de 3 centrais, con Caraván, Landeira, Ander Bellido, Martiñán na esquerda, Elías dereita, 2 por dentro e arriba os demais, non? Pero eu penso que son características dos xogadores que non teñen, o Estradense non ten xogadores de conducción ao espacio, de ruptura, de velocidade, e bueno, ao final o Ourense douse conta, adiantou líneas a nivel defensivo e bueno, ahora mismo pues conseguiu magnificar e remontar o partido. Hai falta na parcela ancha do rectángulo de xogo, a falta cometida por parte de Samu Pardo. Moitos partidos se repite a dinámica secuencia de que dano lle fai o equipo que se pon por diante no marcador, e o Estradense fixo lle dano marcar un gol no Couto. Sí, volveuse conservador. Penso que ten, insisto, déficit de xogadores explosivos arriba, e a UD máis necesitado ven de dous empates seguidos, me decías, non? En Gran Peña e outro empate, ven con fame, e a fame está se notando e xoga no Couto, e bueno, o Estradense fuise apagando e está un pouco, bueno, penalizándose esa falta de velocidade na última línea. Cuidado que con este marcador agora mesmo quedaría dinamitada a liga por arriba, marcharía con 64 puntos a Unión Deportiva Ourense, 56 o Racing Club Vilalbés quedaría con 54 Estradense. Si Ourense, moita diferenza. Si Robert, amigo Robert, se Ourense gana hoxe, solo faltaría decir cal é a fecha donde que sería campeón, é dicir, podrá ser nunha xornada ou noutra, pero evidentemente ca distancia que quedaría en relación ao Vilalbés e xugando ademais na casa o jueves contra eles, pois evidentemente tería moi fácil, pero bueno, queda todavía toda a segunda metade, que viviremos aquí en toda a súa intensidade, porque o Estradense quere replicar. Elías apoiándose en Miguel Fernández, Paul Hueso deixando para Pablo Parrilla, aí fintando e ante a presenza de Elías Ezequiel Reyes. Apertura de Paul Hueso cara a Alex Cabarcos, que foi medrando co paso do partido para a súa banda pola esquerda. Deixou pasar Migui,
Migui había fora de xogo. 2-7 da Unión Deportiva Ourense. Bueno, a ver como encaixa o Estradense o gol. Insisto, o Ourense protege ahora moito máis, sabe que, bueno, que doi a volta ao partido, sabe que está por diante, e o Estradense, insisto, fai como unha salida de 3, pero bueno, o problema é progresar, ser veloz arriba, que non ten esa capacidade para facelo. O balón que toca Landeira, pase en diagonal, vai cortar sen problemas, aí ben colocado Samu Pardo. Hai falta sobre Justino, a falta un empurrón de Marcos Mella. Se espera aí na banda Manuti, Justino que se recupera con rapidez, 5 do segundo tempo, 2-1. Calmou o público do Couto despois dese gol de Osian Vázquez, que revolveu o partido. Esférico para Paul Bueso, atrás cara Alex Cobo. Controla Alex Cobo, movíase xa Alex Cabarcos na esquerda para prolongar cara a Migui, deixou pasar Alex Cabarcos, inteligente, proxectándose pola banda, quere marchar, apareceu Caraván no seu camiño. Dous clásicos da terceira cara a cara. Sí, e dos grandes xogadores desta categoría, non? Entón, bueno, ao final o Ourense, pero sobre todo ver tamén a xogadores como Parry, con xogadores sub-23 con un bo rendimento. E, bueno, hai xogadores importantes aquí no día de hoxe, e, bueno, o Ourense está medrando, mira, outra vez. Eslalon de Justino que vai entrar na área, marcha dun, de 2, de 3, non había fora de xogo de Osian, para Coque, outro centro de Osian atrás, falla Migui, a porta case Valeira. Corner. Teno para sentenciar o Ourense, é dicir, o Estradense está tocadísimo, non ten recursos ofensivos, están supeditados a un traballo defensivo que xa non fan ben, e sobre todo, insisto, Robert, non amenazan ataque, é dicir, desde o gol o Estradense non chega, non é capaz de chegar, non é capaz de romper. A xogada espectacular de Justino, chegaba Osian, o remate, salva Coque, de novo Osian atrás, e Migui que erra, tocou nun defensa. Todos os xogadores de ataque do Ourense están ahora mismo metidísimos no partido. O saque dende o Curruncho, servizo de Champions, segundo pau, e tento da vantaxa para despexar Marcos Mella. Chegaba para enviar o saque de banda Samu Pardo, que non se complica, lateral dereito puro e duro. Proxectase máis, salta máis Cabarcos pola esquerda, sí. E o de Samu Pardo máis para tapar. Correcto, penso que está, decir, ao final non ten xente por fora veloz o Estradense, podía buscar ao mellor ser máis directo buscando a alguén xunto a Vítor Gamarra para que polo menos directamente sobre el e sobre un compañero preto fixeran algo de dano, pero que por fora sin velocidade está sin intimidar, e bueno, ao final pues, está supeditado ao que che plantexa ao de Ourense. Vai parado o xogo Paul Bueso, hai un futbolista do Estradense deitado, vai o colexiado Carlos Martínez Fernández a interesarse. Gamarra, 17. Pois está aí queixándose na banda. Viña aí tamén Justino Barbosa para interesarse polo atacante madrileño. Están tentando levantalo. Estradense agora mesmo que entrou no grado de desesperación que tiña Unión Deportiva Ourense co 0-1. Vexo fora quentando a Jaichenko, non sei como estará, quizás xogador que sí pode aportar situacións de pernas frescas de velocidade. Tamén vamos a ver se hai un cambio de sistema, un troco de sistema, é dicir, bueno, algo que permita polo menos chegar, ainda que sea de maneira directa, frente á defensa da UD Ourense, que, insisto, está comodísima. E olha, outra vez Migui, comeuse o balón a Caraván, Migui con Landeira nun contra un, finta Migui, lanza Migui, fora, desviado. Insisto, teno para sentenciar, a UD. Teno para sentenciar outra vez, acción explosiva, mal defendido no primeiro balón, enfrentan a Landeira e, bueno, non estuvo acertado Migui na finalización. Mira, Landeira vai a por el, temporiza ben, concede espacio interior, e aí, pues, Migui, pues, golpeou por fora. Pero, ben, outra acción máis, dúas seguidas. Sacando balón Coque con Pablo Caraván, abrindo para Elías, que non está aparecendo no segundo tempo como apareceu no primeiro. A combinación con Víctor Gamarra. Gamarra, piso esférico e busca chegada por dentro de Miguel Fernández. Sacando balón Caraván da contraria, onde estaba aí avanzando Ander Bellido. Bellido, Landeira, outra vez Ander Bellido. Marcos Mella descarga en campo propio e volta a comezar. Pero Ourense colleu xa o ritmo partido na línea defensiva, sabe que o Estradense non ten ruptura, entonces temporizan, incluso arriscan adiantando defensa, e o Estradense ao final prendese nunha secuencia de pases, pois sin ninguna capacidade de facer dano nin intimidar ao adversario. O balón xogado polo equipo da Estrada por medio de Ander Bellido. Xogaba cara a posición de Martiñán, tocou o balón en un rival, será banda gañando metros o Estradense por esa banda esquerda onde fixo dano no primeiro tempo, pero poden arriscar o que queira a defensa do Ourense, é dicir, cando non tes velocidade ao espazo do rival, están super tranquilos, nin sufren. O balón que quere recuperar Pablo Parrilla.
Avanza Parry, sortea ben a Miguel. Gran tren inferior de Parry, é dicir, xogador que non coñecía en profundidade, pero que é un medio centro que se descolga nesas pequenas conduccións que fai, e a partir de aí pues, aparece un futbolista que rebasa xogadores. Da xeración de hai 3 anos, Sí, sí. división de honra juvenil do pabellón, Parrilla e Osián. Falamos 2005, Teñen 4. 21 anos. 4, non? Sí, 2004. Todos futbolistas que brillaron na división de honra juvenil, acabando a permanencia co pabellón de Ourense. Parrilla e Osián eran os líderes do equipo dirigido por Cándido Gómez, e que despois de dar voltas polo fútbol ourensán, Pois apostaron por eles e mira, a prova de que hai xogadores sempre que aposten por eles na edade axeitada para xogar, non? E o pabellón, pois, un clásico do fútbol base ourensán, cantos xogadores saíron de aquí. esférico que xoga na banda Elías Ezequiel Reyes, atrás cara Pablo Caraván, aguanta Caraván buscando horizontal a Landeira. Volta a empezar do Estradense para morrer no mesmo sitio, para non saber a onde chegar e E para que roube a Unión Deportiva Ourense. Recuperación alta, o choque de Champi. Pode correr, quere transitar o equipo de Manuti, pero apareceu Pol Bueso. Non hai Cruzándose no camiño de Marcos Mella. non hai velocidade de ningún dos seus elementos, polo tanto non periga a situación, salvo que haxa un balón parado ou unha situación así, non periga ninguna situación a Unión Deportiva Ourense. Teniendo calma o colegiado despois desa falta sobre Champi. A falta cometida, son esas faltas da desesperación, Sí. agora que cometía nesa parcela ancha Brais Vidal. O sea, oye, que falamos dun equipo que está facendo unha temporada excepcional, o Estradense, por certo, 100 anos este ano, é dicir, estaba vendo o escudo, 100 anos como equipo, como entidade, que eso todo hai que decirlo, pero insisto, a ver que pasa hoxe, se non a seguir, e o Ourense evidentemente xógase todo aquí hoxe, notas esa agresividade, esa intensidade. O balón de novo, buscando na banda o de Caldas a Raúl Martiñán. Atrás cara Landeira, Ángel Landeira atopando a Pablo Caraván, abrindo Caraván cara por rúa de primeira, xogaba o santiagués a campo rival, aí non chegou o esférico a Elías. Unha das variantes ofensivas sería movimiento para dentro de Purrúa, facelo emparellar con Champi, buscar algo distinto, non? Porque aquí se está perdido, sobre todo que é inofensivo, e polo menos enlazando con ele e con Gamarra, o Estradense podría buscar algunha acción aillada de pase e contraataque con eles dous solos. Non o fan, consideran seguramente que non é axeitado, pero bueno, por aí, cuidado. Pase profundidade de Caraván, Marcos Mella con Pol Bueso, pero aí Pol Bueso, salvo que se trabuque, pero é que Mella non é un xogador para ir ao espacio, ningún ten esa capacidade, teñen outras cualidades de asociarse. Mella é un xogador de perfil de combinación, e cando ti non tes nadie que te amenaza o espacio, pois Pol Bueso, vamos, coa experiencia que ten, está super tranquilo. Forzou ademais o saque de banda para a Unión Deportiva Ourense. Anticipou aí Caraván na chegada de Antón Guisande. A entrega na banda, houve falta. Bueno, sacaron sobre algo, Miguel Fernández. Sí, sacaron algo que o Estradense, que lle pode dar por lo menos a posibilidade de chegar á área, porque o balón parado é o único ahora mismo recurso que objetivamente vemos donde pode facer un pouco de dano. A ver como defende ao de Ourense e a ver que balón saca o Estradense. Está Migui colocándose diante do Gondamareño de Miguel. Tamén en Viña Pablo Porrúa, que retrasa un pouco a posición, e é Porrúa finalmente quen parece coller o mando de operacións. O colegiado que manda a retrasar un pouco o esférico. Vaise case Caravanda nese lateral dereito, e continúan chegando agora Justino e Migui, que se poñen diante dos dous lanzadores do Estradense, que incorpora os rematadores ao ataque. Este minuto 13 e medio do segundo tempo, co 2-1 despois de voltear o marcador, o líder aguantando este resultado diante do Estradense. Que golpeo de Porrúa, remate Alex Cobo, que paradón de Alex Cobo, había fora de xogo. Sí, había fora de xogo, pero que manopla de Alex Cobo. Ainda así é un paradón, pero decíamos, o balón parado é o que ten que agarrar o Estradense para cando menos ter unha opción de meter balón aí, que se trabuque o rival defendendo, porque, bueno, ahora foi fora de xogo, pero amenazou, por lo menos, mira. Ese lanzamento espectacular de Porrúa, e aí chegaba, cuidado que o do remate que Caraván. Sí. Era que Brais Vidal e Caraván os que chegaban, pero era Caraván o que estaba máis adiantado nese segundo pau no remate, ainda así que reflixo de Alex Cobo. Sí, por certo, sí, unha gran acción. Osián, na media punta, faise co esférico, hai falta de Miguel Fernández sobre Osián Vázquez, que entrega o balón para Champi. Champi, que quere sacar con celeridade buscando a Justino.
esa banda dereita de novo, amagando. Co seu balón nos pés diante da presenza. Agora aí tapando ben Ander Bellido. Champi por dentro, fora de xogo de Guisande. Sí, pase filtrado, máis desasustado. Bueno, momento de partido totalmente controlado do Ourense, salvo ese susto do balón parado, que bueno, que un pouco enfriou tamén, e te advirte de que, ollo, que con 2-1 podes estar ben, pero que en algún momento un balón che pode empatar, non? Pero son unha secuencia de partido onde, bueno, empezaremos a ver movimientos a nivel de trocos e, bueno, o Estradense ten que facer algo máis para poder sumar goles. Sacando balón Coque a la posición de Landeira, devolución para Coque, o capitán do Estradense. Miguel Fernández con Landeira na frontal da área, querendo darlle saída ao balón, con desplazamento en longo de Ander Bellido. Corría Gamarra, tamén Marcos Mella, queda balón dividido e aí aparece Pablo Parrilla. Outra vez tren inferior, a defensa do balón longo sin ningún problema para a defensa do Udo, e volta a empezar o Estradense. Bueno, ahora a ver se intenta recuperar arriba, pero ofensivamente non ten casi ninguna posibilidad de chegar. A prolongación cara atrás, a carreira de Osián, e aí Ángel Landeira que enviou o balón a saque de banda. Gañando metros por banda dereita o equipo de Manuti. O gol encaixado tamén fixo moito dano, nada máis iniciar segunda metade, como se produce ese gol. Bueno, moi tocado, pero bueno, mentres que estés con este resultado, o Estradense ten que agarrarse a elo, e o Ourense mirar de sentenciar, porque xa a semana pasada co Gran Peña levou un susto en Barreiro, non? Donde tamén incluso como equipo de Inferior América, perdeu puntos, e isto, o fútbol sempre son momentos. Abrindo balón Alex Cobo, moita catalán entregando para Cabarcos, balón en longo profundo, non vai chegar aí Antón Guisande, sai fora da área, para recibir Coque. A entrega Carabanda, aí tirouse abaixo na disputa de balón Samu Pardo, mira, aforzou o saque dende a lateral, favorable o equipo da Unión Deportiva Ourense para o seu partido despois dese choque de Samu Pardo nesa banda con outro home duro como era Ander Bellido. Sí, unha situación noble donde chegou primeiro Pardo sobre Ander, e a partir de aí, pues bueno, algo que non ten consecuencias a nivel disciplinario. Os futbolistas forxados nesta o terceira sistema federación. do Estradense mantido, decir, pero a estrutura de homes non evoluciona nin favorece a forma de atacar, e se non hai ninguna variante táctica, pois o Audo está cómoda. Vamos a ver, intentando todo o mundo fora, Brais Vidal, Jaichenko, Fuentes por parte do Estradense, e quen ten que mover peza vai ser Manuti para un pouco modificar a estrutura seguramente táctica do equipo. Antón Guisande, cara Justino, o apoio en Osián, abrindo de novo cara Guisande, outra vez Justino en espazo reducido, quería meter o pase cara Osián, anticipou Miguel Fernández. Moi ben agora. Saque moi ben o balón para a saída de Marcos Mella por banda esquerda, pero outra vez Samu Pardo aí como unha lapa. A seguinte acción é a que non tes por diante, non tes homes que vayan por diante. Está o pobre Gamarra solitario, e os demais xa non teñen pernas para ir aí. Entón, bueno, a xogada sempre morre na mesma zona do campo. Balón en saque de banda pro Estradense, que de momento non tira de Jaichenko, sí que vai mover en nada o banco a Unión Deportiva Ourense, preparándose Noel. Ainda se Celerino está ben, pois están aguantando ata o final. Vai ingresar no rectángulo de xogo Noel González. Sí, outro produto da canteira do Celta, outro ourensán que foi ao Celta e volveu a casa na autovía, non? Das Rías Baixas. Pero é normal, é dicir, ollo, cuidado, pase filtrado. Marcos Mella non vai chegar, portería para Alex Cobo, xa pedindo no banco. A seguinte, creo que din, non? O cambio. Ahora baixa, sí. Noel González. Podría ser por Justino, que Justino sempre ten a marca de minutos para minuto 60, pois non, vai ser pois por Paul Bueso, que parece que ten problemas, xogador importantísimo, non? E con problemas a nivel físico, a ver quen marcha coxeando pola liña de fondo. Paul Bueso queixándose a coxa despois dun golpe que sufriu en Noel González. Un cambio obrigado por esa doenza pequena que ten. 38 anos, Paul Bueso, ex do Arenteiro, ex do Pontevedra, e agora vivendo outra nova xuventude, participando en moitos ascensos aquí en Galicia, e ao mellor este ano ten outro máis, e Noel vai a xogar de central, xogador xoven que aporta minutos bons de sub-23,
bueno, para consolidar. Pero bueno, sempre é difícil empezar de central un partido que se estás comenzando. Son trocos que nunca gastas, como adestrador, salvo sanción ou troco de sistema. E troco de sistema normalmente para conservar un resultado a falta de poucos minutos, cerrando con línea de 5 ou algo así. O balón que xoga o equipo do Estradense, o Unión Deportiva Ourense, que ademais ten aí unha das apostas era Lucas Puime, que non está aínda ao 100%, aínda non está totalmente recuperado, non puido entrar na convocatoria, e o central en teoría que xogaba con Paul Hueso no arranque de temporada. Noel González, pois gañando minutos, gañando aí presenza tamén na segunda unidade do equipo de Borja Fernández. Balón na banda por Rúa, cara adentro, o desplazamento que metía Brais Vidal, rexeita Pablo Parrilla, o saque de banda pro Estradense, que ten máis dominio territorial, ten máis posesión, pero sen profundidade de cara a portería de Alex Cobo, que só tivo que intervir no segundo tempo nese remate de Caraván, que estaban fora de xogo, ese paradón tras esa falta lateral. Sí, ten un dominio provocado polo repliegue do Ourense que che concede salida de balón. Outra cousa é evolucionar hacia arriba, e a partir de aí pois non ten xogadores que progresen en conducción ou con velocidade. Avanzaba Caraván, balón para Elías que pisaria, deixa frontal, vai chegar pro remate Marcos Mella, bloqueado ese lanzamento de Marcos Mella, e a contra o balón en longo. Guisande non chegou porque pasou a Basoira Landeira. Cuidado, porque unha mala lectura táctica defensiva do Ourense provocou que Elías, que é o xogador que máis vai por fora, generase unha excepción importante, e a partir de aí a amenaza e un empurrón que, bueno, non foi considerado como tal, como punible, pero, bueno, o Ourense debe pensar tamén que o repliegue, que meterse intencionadamente ao mellor moi atrás, ten tamén os seus riscos. Avanzaba Ander Bellido por banda esquerda, non se decatou que aparecía ás súas costas ao medio centro, aí está facendo acenos tentando ordenar Raúl Martiñán. Balón a banda contraria para Porrúa, o cambio de orientación de Porrúa, aí pode chegar ese balón Marcos Mella, entregando cara a banda, outra vez Raúl Martiñán de Calcaño, chegou antes Champi, leu ben as intencións Champi, avanza Osián, acompaña Guisande, un 2-3, estaban fora de xogo, Antón Guisande, fría Osián, que ve que na banda contraria Migui non están fora de xogo, non contra un Migui, dúas bicicletas, quere lanzar Migui, tapou abaixo, que ben se tirou aí Miguel Fernández. O Celta, primeira temporización de Caraván, permitindo axuda de compañeiro e reutilización. Cuidado, outra vez. Porrúa, Elías, está o partido roto de ida e volta, equivócase aí, pero recupera Marcos Mella. Bellido, Martiñán, pero o repliegue, cuidado. Marcos Mella, apareceu aí con contundencia Noel. O repliegue do Ourense favorece que o imos a volta, ida a volta, Osián abrindo para Guisande, gusta isto a Unión Deportiva Ourense con xogadores chegando en velocidade. Guisande, marcha dun, marcha de dous, pero dous era Landeira, que forzou ademais a falta en ataque de Antón Guisande. Sí, gustaría a esos xogadores conducir e chegar en solitario. Decía que se o Ourense se repliega moitísimo e o Estradense mete hasta 6 xogadores en campo contrario, aí combinadamente chega moito millor, porque Porrúa, porque Marcos Mella, porque Martiñán. Aí está un cambio habitual. Justino Barbosa, minuto 70. Sí, que entre os 60 e os 70 un xogador moi explosivo, e está en dos mellores xogadores da categoría, pero condicionado moito polo físico. Minuto 60-70. O motor está programado para 70 minutos, pero se 70 minutos son vos, oye, pois mira a Borja Fernández pro banco, prepararse Luismi Rincón, outro dos clásicos da terceira e da segunda federación. E tanto, amigo, si é así, que máis ten gol, e bueno, pois esos 20 minutos pois van os modelos realmente ben. Justino, que te decías, ese motor dá para estos 70 minutos e vai haber troco. Eso trae problemas musculares e o cambio tradicional habitual da Unión Deportiva Ourense. Marcha Justino, entra Luismi no rectángulo de xogo. Vamos ver agora como reconfigura, porque bueno, si Luismi máis media punta, máis punta. Sí, evidentemente, ou mantén a Luismi a pé trocado, ou parece que Osián vai para a parte da non, da parte dereita, e Luismi punta con Guisande. Pues entrando Luismi no rectángulo de xogo. Minuto 24, segundo tempo. No Couto líder, volteou o partido, tumbando o terceiro Estradense, 2-1 por equipo de Borja Fernández, máis preto do ascenso directo a segunda federación. No medio centro,
sacar o balón en longo, pero non puido Brais Vidal. Xogando Landeira. O Santiaguesa na posición de Ander Bellido. Outra vez Ángel Landeira. Esférico que de novo volta na conexión de centrais cara a Pablo Caraván. De primeiras Miguel Fernández, bo desplazamento, pero atento estaba para cortar Alex Cabarcos. Cabarcos en riba de Pablo Porrúa. Porrúa cambiando a orientación do xogo. Non vai chegar Martiñán. Sí, fora de partido, desconectados. Porrúa tamén arrinconado aquí na banda sin posibilidades de facer dano. E, bueno, pues totalmente cortocircuado, con cortocircuitos o ataque do Estradense, ¿no? Desde faixa, pues insisto, desde o gol, podería prácticamente desde o gol. Minuto 25 do segundo tempo. Ángel Landeira enviando balón, pois marchou a banda, aí saque de banda, levantou a bandeira o asistente, parouse o partido. E o momento tamén que vai aproveitar o Estradense. Hai movimentos xa no banco de Manuti, hai movimentos onde se vai facer efectivo este saque de banda por parte de Samu Pardo. Este é un momento importante, Roberto, cando te digas os nomes que entran, porque eu penso que son homes ofensivos e que polo menos necesitan Jaichenko e Diego Fuentes pernas frescas o Estradense para amenazar a un rival. Avanza pola banda Elías Ezequiel Reyes. O cambio de orientación de Miguel de primeiras. Gamarra corpeou aí Noel, evitando que chegase Gamarra ese esférico. Imos ver se Diego Fuentes sale por Gamarra, porque realmente punta por punta, ou se troco de sistema. E despois Jaichenko, que, bueno, irase para unha banda. Martiñán fai tempo que, bueno, esa non é a súa posición. E a ver cal é a variante que plantexa Manuti. Veíamos a caída, ese choque de Noel con Gamarra. Diego Fuentes, falábamos da canteira do Ourense do Pabillón. O Conxo, outra das cantiras tradicionais e clásicas do fútbol galego. E Marcos Mella e Óscar López, que está no banquillo, tamén nos entreneu nesa división de honra, precisamente. Bueno, xogadores que, bueno, que ainda teñen unha edad boa para xogar. E a ver, o mesmo que vai entrar Valentín Jaichenko, produto da canteira do Pontevedra B, o hispano-argentino, que xunto con Diego Fuentes queren entrar no campo. Alex Cobo había fora de xogo de Gamarra, que se deita. Pois mira, vai ser Gamarra ten un cartón ademais. Sí, ademais Gamarra aí, que chocou con Alex Cobo. Pedían aí ese fora de xogo que indicou o asistente. Era Javi Labrada quen pedía o fora de xogo. Ese choque aí de trens Alex Cobo con Víctor Gamarra. Ten un cartón, é un futbolista bastante potente. Non está fora de xogo, pensou, ou está, non sei. O asistente indicou fora de xogo. Outra cousa é que non parecía, non se veía, o que pasa que ya Alex Cobo anticipou moi ben. Aí estés. Pois o cambio, Gamarra, entra Fuentes. E o sacrificado por Valentín Jaichenko. Vamos ver calé, pois vai ser Martiñán, que estaba, como decía, fora do partido. Moi bo primeiro tempo de Martiñán, pero xogando na posición de medio centro. Sí, porque, bueno, ao final é un xogador que non pode ir afora, que non ten esa capacidade para facer recorridos, pero, bueno, ollo estes dois xogadores, porque son de características un Fuentes, killer, similar, potente, que é capaz de aguantar se ten momentos, e Jaichenko, que a ver como está, porque me comentaban desde o Estradense que estaba con problemas físicos ou, bueno, con algún problemilla, pero si está ben, é un xogador que no tempo que hai de partido pode fazer dano. Pois esos dous trocos, Raúl Gómez Martiñán e Víctor Gamarra, entre Diego Fuentes e Valentín Jaichenko no retángulo de xogo. Xogase todo polo todo Manuti para buscar o empate, como mínimo. Sí, de feito Jaichenko ano pasado algúns minutos con Iago Iglesias no Pontevedra en segunda ref, e este ano, pues bueno, tuvo uns minutos aquí en terceira, pero penso que está con unha molestia. Pedía unha falta, reclamaba falta Antón Guisande nesa entrada de Pablo Caraván, perde ese balón por la línea de banda e outra vez vai separar o partido, un partido que se está trabando máis, con máis entradas, máis xogo parado, despois do 2-1, agora doído Antón Guisande. Non rematou o partido non Deportivo Ourense, o Estradense agora que comeza a creerse algo que pode igualar. Sí, eu penso que ten máis posibilidades ahora ofensivas, entra Américo da Unión Deportiva Ourense, manda a sair educadamente Carlos Martínez Fernández porque xa se recupera Guisande. Ahí está a acción. Bueno, penso que totalmente eso, sin ninguna intención. Y balón para otro aceites, mira. Ahí avanza Valentín Jaichenko, Francalancia. O bonaerense que se va a ir cara ao curroncho de córner.
Haichenko atrás, a combinación con Miguel Fernández, que medrou neste segundo tempo para tentar equilibrar o seu equipo. Cuidado. A contra a Unión Deportiva Ourense, é un 2-1, está sopechando Ander Bellido, corre en ataque, acompaña a Migui, o lanzamento abaixo, sacou dun xeito acrobático o gire de Elías. Outra situación máis donde o Ourense non pudo sentenciar. Parrilla, que quere golpear a portería, Coque adornándose. E, bueno, o non sentenciar, este sempre un pouco a sensación de que o partido está todavía aberto. Xian, que tentou esa cabalgada por banda e ese lanzamento de Pablo Parrilla que levaba intención, pero aí Coque tiña moi ben collida a posición. Además é un xor dun 90 prácticamente, boas mans, brazos longos e, bueno, sin ningún tipo de problema. Media hora deste segundo tempo, balón en profundidade, vai engañalo Samu Pardo entregando cara atrás, cara a posición de Alex Cobo. Balón que voaba sobre o círculo central, tocou aí para meter Elías dentro da área, pero aí non vai chegar Diego Fuentes. Balón outra vez para Alex Cobo, que vai dormir un pouco o partido, porque queda un cuarto de hora. Xavier Oreiro, chega a hora da verdade. Sí, bueno, é dicir, sobre todo cando te ves gañando como está o de Ourense, non? É dicir, a posibilidade de non perder puntos é fundamental. Quen ten que arriscar e obligarse ao Estradense, que, bueno, cos trocos se vai a facer, e ora o escenario que se abre ao de Ourense de sentenciar como ora. Entrada dura sobre Osian Vázquez, cartón amarelo que ve Ander Bellido. Olvidouse da acción Dille a Brais Vidal, que teña que facer a acción defensiva que tiene un Bixeches, e ao final exposto en unha situación de campo aberto, non? O sea, de Parrilla, que están sendo os revulsivos, sí, dentro 0-1 da Unión Deportiva Ourense. Todos os xogadores xóvenes por parte de Ourense, demostrando esa capacidade que teñen para derribar adversarios, para conducir, para driblar, e, bueno, é o que lle está facendo dano o Estradense. Champi sacando a falta Carabanda, a entrega de Migui, caído ese costado, non hai fora de xogo agora, o centro de Luismi, saca Landeira. Estánse confiando moito na defensa do Estradense, erguendo a man, tirando fora de xogo, que non existe, porque están afundíndose moito os centrais. Sí, a máis na secuencia de pases rompen línea e, bueno, zonalmente o de Ourense está superando ben esa situación de defensa máis avanzada. Saque de banda forzado por Valentín Haichenko. O saque de lateral que fará o propio Ander Bellido. Diego Fuentes vai chegar antes no cruzamento Javi Labrada. Trocos que de momento non entraron en partido, pero Haichenko, mira, velocidade de Valentín Haichenko, o centro de argentino, córner. O que tú decías, ao final, ainda que sea individualmente, se alguén ten velocidade na última línea, é capaz de, polo menos, de intimidar e de facer dano. E vai Pablo Porrúa ao lanzamento dende a esquerda, e aí é onde pode sufrir sen Pol Bueso a Unión Deportiva Ourense. Agora sen Pol Bueso. Evidentemente, e cuidado, que un gol muda todo. Preparado por Rúa, vamos aí no punto de penalti, Caraván, Landeira, Brais Vidal, no primeiro en Marcos Mella, e por Rúa que ten unha luva na súa bota. Opta por abrir o balón para que sexa un centro aberto, devolución para por Rúa, e vaise perder o balón por a liña de fondo. Trabucaronse, desespera Sebanuti. Sí, porque a verdade é que non sei se estará. Pero aí só faz correr os centrais de lado a lado. E aparte que ao final ten por Rúa o balón en perna esquerda e devolve ya un xogador en carreira, bueno, mal ejecutada, quizá con unha mala coordinación, e a veces as cousas salen mal, claro. Prepara últimas modificacións o equipo da Unión Deportiva Ourense mentre se vai sacando de portería, e aí vai o goleador Gastón Celerino o campo xunto con Viti, preparándose xa. En nada vemos aí eses cambios, e Varo, tres veteranos de guerra aí, Varo, Celerino e Viti, experiencia ao poder. Para pechar, para endurecer o partido, eu penso que Viti irá de pivote aí para mellor xogar con tres por dentro, incluso con troco de sistema. Gastón para intimidar arriba e pelexarse nos minutos que quedan, e Varo, pois, lógicamente, para xogar de lateral dereito, nos vemos en lugar de Samu Pardo. Pero aínda non se fan os trocos, porque ataca a Unión Deportiva Ourense por medio de Alex Cabarcos. Recibe Migui, pico de área, Cabarcos, o terceiro. Gol de Alex Cabarcos. Que boa combinación por banda, Migui, Alex Cabarcos. Como dobrou por banda, como se proxectou en ataque, golazo por banda o do futbolista das Pontes, e non pode facer nada Coque na súa saída, picando o balón con inteligencia. Alex Cabarcos foi unha aposta a Unión Deportiva Ourense este ano, un dos mellores laterais que viña dunha categoría superior, e Alex Cabarcos que fai o terceiro a 11 minutos do final
a Unión Deportiva Ourense agora sí a Lumiña Vitoria, Xavier. Sí, o das Pontes que vai a conseguir seguramente outro ascenso tamén, é dicir, e que ben definiu, porque mira a repetición e en vez de dar pase atrás sorprende a Coque por pao corto. Bueno, a mezcla de Migui con, mira, ese pase de Miguel excepcional, a ruptura e ese golpeo rebasando con pau curto de Cabarcos, que está como un chaval, a verdade, e a sentencia de un equipo que, insistimos, foi moito mellor desde que encaixou o gol do Estradense, e a confirmación de que isto o jueves, cuidado, contra o Racing Miralbés, aquí en Ourense casi pode decir que o equipo pode ser de segunda red. Pois chegan os trocos, o Xian, marcha o Xian, entra Celerino, outros que marcha Guisande para que entre Varo, e tamén entra Viti no rectángulo de xogo, mentre no Estradense reacciona últimos trocos, vai entrar Óscar López, marcha Brais Vidal, un dos que marcha, e outro é Hugo. Sí, bueno, eu penso que son... Marchan Brais Vidal. Sí, momentos para dosificar, e Brais Vidal e Elías. Robert, o Estradense, momentos para dosificar. Hai jornada o jueves, hai jornada o domingo. Isto xa está, bueno, prácticamente finalizado en canto a secuencia de marcador. O Estradense ten que reafirmar a posición de playoff, que vai a ser, se o fai, será un éxito en sí mesmo. E, bueno, agora son situacións distintas, non? Eu penso que quedan todavía 10 minutos máis engadido, pero, bueno, a situación está por parte do Ourense controlada. Situando a Viti no medio campo, equilibrando con Parrilla, a Celerino e a Luismi. Arriba, deixando a velocidade, buscando agora a contundencia. Un bloque máis sólido a Unión Deportiva Ourense, e buscando pois a rapidez, a frescura para tentar polo menos meterse no partido, ainda que sexa moi complicado o equipo do Estradense, con Óscar López e con Hugo, sí, dando un pouco a velocidade. Sí, e frente a eso, Ourense 4-2-3-1, Armazón en medio campo, con Varo Baixo lateral izquierdo, mete a Cabarcos na línea de 3 por diante de Viti e en este caso Parry, e vais por diante del Champi na dereita, el Luismi por diante, Cabarcos parte esquerda e Gastón arriba. 4-2-3-1, pero con características totalmente distintas que tiña Ourense hasta 3-1. Parrilla con Alex Cabarcos, quiere marchar Alex Cabarcos de Hugo López. Avanza Luismi, Celerino, outra vez Luismi, gustándose, había fora de xogo de Luismi nesa devolución de Celerino. Parece que estamos vendo outro equipo do Ourense polas características dos xogadores, é dicir, de repente desapareceron Migui, Justino, Oxián, e aparecen os Gastón, os Luismi, é dicir, como o Ourense maneja varias propostas futbolísticas cos xogadores que ten con características distintas. E co factor psicolóxico de empatar no 46 do primeiro tempo e no 2 do segundo revolver o marcador. Xo decíamos que o gol do empate era fundamental, como se produjese e en que momento. Avanza Pablo Porrúa, que apareceu e desapareceu como a Guadiana. Cando apareceu, espectacular, pero moi irregular de momento Porrúa. Sí, desaparecido porque o seu equipo está fora tamén do partido. Jaichenko, no pico de área, buscando acción individual, deixa atrás, aparece Ander Bellido. Bellido quiere marchar de Champi, escorándose, buscando centros, tocou Raúl Gil. Champi enviando a saque de banda. Menos de 8 minutos pro final, co 3-1 no marcador. Agora mesmo 64 puntos Unión Deportiva Ourense, 56 Racing Vilalbés, 54 Estradense. A 8 do Racing Vilalbés e xogan o jueves entre eles. Que sería sacas a puntiña. Pois se gañas, vanse a 11 e quedarían 12 en xogo. Se gañan, non sería matemáticamente se gañase o campeón, pero prácticamente sí. Balón que quiere buscar na banda o equipo de Manuti. Leo a cara, insistimos, ata o gol, ata que se puxo 0-1. Moi bo partido do Estradense. Oye, que viñan de 4 vitorias seguidas, 13 de 15 puntos viña o Estradense, é dicir, en dinámica totalmente ascendente. E insisto, eso non debe portar as posibilidades que ten de playoff, porque depende de como quede o Xogarosa. Se gaña, irías a 47. Único equipo o perder ante Noia que amenaza eses Racing Vilalbés, Estradenses, Arriana e Alondras que están en posición de playoff. Pois a Asociación da Unión Deportiva Ourense, primeiro ese partido diante do Racing Club Vilalbés o xoves, na fin de semana domingo diante do Silva, tamén partido marcado en vermello, o seguinte, ante o Alondras, outro dos equipos de playoff. Antes de pechar con Sarriana e Viveiro, esta Unión Deportiva Ourense que cheira xa despois deste resultado a segunda federación, pero os números aínda non dan, está moi preto, pero o equipo de Borja Fernández con este marcador, este 3-1, achégase a ese soño do ascenso directo. E se dese anos escalando, cantos desde que se fundou o UD, non sei, ti me dirás, tens que botar contas, pero sería acercarse xa a unha categoría, pois, bueno,
eu penso que xa de un nivel importante, non? Pero bueno, hai que sentencialo. E o Estradense co temporadón que está facendo, pois dando, aínda competindo ata o final, con Valentín Jaichenko que quería entrar na área. Aí o rexeite de Noel, facendo un pouco a guerra pola súa conta Jaichenko, e ademais hai un cartón amarelo aí. E saca o colexiado, coido que é Óscar López, a última acción. O cartón, case a desesperación. Vamos a Carlos Martínez Fernández, o xogador do Estradense, que avanzaba por esa banda. Últimos 5 minutos de partido. Facendo acenos dentro do banco do Estradense. Era Óscar López, sí, o que viu o cartón amarelo. Sí, lateral esquerdo. Que non pasen cousas, que se xoga o jueves, que a Liga continúa. Esa é un pouco a mentalidade do Estradense, e a seguir e a pensar que hai que pechar o playoff. Varo, que comete falta, deixa ali a vantaxe ao colegiado. Agora sí que pita esa falta de Varo en ataque. Quería sacar con rapidez, pero fréase. O Estradense xa recollía o esférico. Miguel Fernández. Apertura cara a Óscar López. No, proxectándose en ataque. Óscar Jaichenko, outra vez Óscar López. Está agarrando a Diego Fuentes ao remate. Envía córner Noel González. Ben defendido o centro de Óscar, porque Noel tiña por detrás a Fuentes, non? Bueno, Óscar López é un lateral esquerdo que a súa cualidade é a acción ofensiva, e aí o está a demostrar. O que sí, competindo ata o final, a pesar do 3-1 Estradense, que lembremos, mandaba 1-0 ata o 46 do primeiro tempo. O equipo de Manuti que quere polo menos morrer de pé, como está facendo no campo do Couto, atacando e metendo a Unión Deportiva Ourense na súa área. O córner de Pablo Porrúa, dende a esquerda Porrúa, remate, cara, segundo pau Alex Cobo, que recolle sen problemas, tirándose de xeonllos. O meta barcelonés, que alterma do esférico e deixa correr o reloxo cara a 86. Alex Cobo buscando agora en longo. Ten a Celerino, ten a Luismi, e incluso a Alex Cabarcos, cara que vai o balón. Celerino loitando aí con Landeira. Habría Celerino cara a Alex Cabarcos, autor dese terceiro golazo do equipo local. Corta Gastón Celerino. Viti de primeiras, quere marchar Luismi, ven o balón rebotado para Óscar López no carril do 3. Celerino está encantado de ter un central como Landeira, co que perexa disputar, é dicir, é un dianteiro espectacular en canto a ese tipo de accións. Cuidado. Celerino, Landeira anticipou. Ander Bellido. Óscar López, pide balón Jaichenko. E o Estradense que si vai a fase de ascenso grupo, o sea, os 4 galegos, rival que nadie quere enfrentarse a eles, porque hai un ida e volta, e na estrada sempre complicado xogar, equipo agresivo que recuperar futbolistas. Bueno, aquí vai a ser dificilísimo para todos. Escapouse o balón a Varo. Será outra vez o saque de banda favorable ao Club Deportivo Estradense. Últimos 3 minutos de partido no Couto. 3-1 marcador. Porrúa, que aparece dentro da área. Porrúa, balón dividido, loita Varo, Varo, Porrúa, no Barullo, quiere rematar Porrúa, segundo remate por Óscar López. O remate de Porrúa, penalti. Penalti para o Estradense, por unha man. Bastante claro e inocente, a verdad. Pois penalti para complicar o partido para o Unión Deportivo Ourense, para meter no choque o Estradense. A xogada de Porrúa. Creo que foi Samu Pardo, me parece, porque sí, fixo unha o Varo, que aí sí. Están pedindo explicación sin ver esa xogada repetida. Vale a ver aí claramente. Sí, a man é moi clara. Samu Pardo. A man é que non quería darlle Camán, pero sabía que se non lle daba Camán, que o balón iba por... Non houve nin protestas. Porrúa o lanzamento, 88 de partido. Penalti claro pro Estradense. Pablo Porrúa, que apareceu cando necesitaba o seu equipo, dando gol e agora forzando esta xogada. E o seto de Estradense o lanzamento. 2 para o final, 3-1, e aínda hai vida, aínda hai esperanza, aínda hai partido no Couto. Se anota, iso sí, Pablo Porrúa diante dun portirazo como Alex Cobo. Vai Porrúa, lanza Porrúa, para o Alex Cobo. Para o Alex Cobo e tira fora Jaichenko. Xa dicíamos, un porteirazo como Alex Cobo, un para penaltis, e para o penalti de Pablo Porrúa. Sí. Tivo Estradense a opción final. Sí, zurdo que vai a asegurar, que golpea o seu lado fácil, e ao máis a unha altura que se o porteiro che adivina, cae perfectamente en esa acción. Bueno, este é un acerto do porteiro de Alex Cobo, que bueno, que é un pouco a culminación de que cando tiñas o penalti ca cabeza daquela maneira, o pobre Pablo Porrúa pois pode cometer ese erro ou fallar, e Alex Cobo pois acerta. De Jaichenko, que chegaba no segundo remate, tirou o balón fora. Como festexou o público do Couto, as caras de tristura na banca de preferencia dos aficionados da Estrada, porque podía haber un final de infarto.
De momento 3-1, 89 de partido, ese penalti que errou Pablo Porrúa. O partido iso sí está respostando as expectativas. Primeiro contra terceiro, auténtico espectáculo que estamos vendo aquí hoxe na televisión de Galicia. Bueno, hai que ter un campo como este tamén o Couto, é dicir, que sea un campo de verdad, sin pistas, con xente cerca, é dicir, ao final esta é unha instalación que desde que está reformada dá gusto vir aquí, desde logo. E ao final, pois, insisto, o Ourense, a UD, o Ourense Club de Fútbol xogan esta instalación e aquí vese, pois, fútbol de verdad, evidentemente. Óscar López atacando, metendo para Jaichenko. Jaichenko que vai chegar a área. Jaichenko, sai Alex Cobo. Segue a xogada e acaba de salvar Alex Cobo ante Valentín Jaichenko. Fíjate ti, é dicir, si Purrúa mete o 3-2, o sufrimento que todavía podía haber no Couto, non? Porque o Ourense, pois, os trocos, bueno, someteron moi atrás, non amenazar o contraataque, ten xente xa moi fora de sitio, está máis pensando solo en defender que en facer dano, e, bueno, o Estradense, pois, con certos xogadores está amenazando. Pendentes da prolongación, pendentes do delegado de campo, minuto 90 de partido, 3-1. Sacando pelotazo en longo Alex Cobo. Van ser de prolongación 6. Normal. 6 de engadido. O normal cos trocos, con todo o que pasou. 6 minutos de engadido, vamos ao delegado de campo e o Estradense a súas. Óscar López precipitou o seu lanzamento a portería, abriu os brazos ao seu técnico Manuti, porque Óscar López aí precipitouse no lanzamento. Agora desaparecen os balóns, pide o colexiado ese esférico que lle tiran Alex Cobo. Entramos nesa prolongación e víamos a xogada de Valentín Jaichenko, que saiu e quedou moito. Que boa saída abaixo, xogando ese tipo de Alex Cobo aí, como meteu a perna abaixo, toca balón. Sí, no momento que Alex Cobo tuvo que intervenir, pues fundamental, é dicir, nas accións penalti, esta acción posterior, anteriormente na primeira metade antes do 0-1, bueno, un porteiro que dá puntos, que cando ten que facer a intervención, pues favorece o aspecto. Landeira abrindo Caraván, donde avanzaba Hugo López, perseguido por Viti, o hispano-venezolano. Tapou a progresión de Hugo. Miguel Fernández abrindo Caravanda, aí transita Marcos Mella pola banda cambiada, comezou por dentro, agora caendo a dereita Marcos Mella, que de novo carga por ese costado, a densidade ofensiva do equipo de Manuti por esa banda dereita. Pero fíjate, Purrúa xa está por dentro, teñen mellores situacións de xogo, cambiaron a defensa de 3 e meteron Óscar López e Hugo en carrileros, eso que lle demandamos ao Estradense moito antes do 3-1. Está xe agora amenazando agora, non? Moi profundo Óscar López dende a súa saída, centro de Óscar, o segundo a pau. Efectivamente, profundo é a palabra, é dicir, bueno, teñen por lo menos posibilidades de chegar, que é o que lle pasou durante máis ou menos tramos de partido onde non tiña ninguna opción. A falta en ataque, o empurrón sobre Varo. E está aí facendo acenos aí Borja Fernández de que pechen o partido, de que non quere máis complicacións, porque co penalti e coa ocasión de Jaichenko houve opcións para o Estradense para meterse no choque. Estamos xa nese engadido, segundo minuto gastado. 4, Xavier Oreiro, para meter o partido en Formol, para a Unión Deportiva Ourense, e o Estradense non sei se aí pensando no penalti na ocasión de Jaichenko. Sí, no penalti, naquele momento, pusémonos por diante, que Magua, no Couto, bueno, situacións. Esférico que xoga en ataque Samu Pardo, abrindo para Celerino, evita que se marche o balón por la línea lateral, e aparece Landeira, que se está doutorando diante de Celerino. Sí, máis fuerte, xoven, bueno, bo traballo de Landeira. Ángel Landeira atrás a Caraván, presionado por Gastón Celerino, abrindo Caraván cara Ander Bellido, recolle o balón na zona zurda da defensa do Estradense. Caraván con Landeira, con Elías lateral dereito, con xogador lateral dereito, con certos xogadores que ten o Estradense, pode ir a calquer campo desta categoría a competir. É dicir, un pouco o que che quería comentar, non? E fuerte defensivamente, ten xente por dentro interesante, e se recupera aspectos ofensivos do xogo, pois é un equipo que pode dar sustos na fase de ascenso. Minuto 93-20, balón para Alex Cobo, que vai sacar en longo, buscando de novo agora Luismi. Cañou por arriba Marcos Mella no salto, caíu esférico para Víctor Manuel Nieves Viti. Alex Cabarcos, abriéndose Caravanda, balón para que corra e tente chegar Samu Pardo. Samu se atopou a Pablo Caraván no seu camiño, que lle quitou o esférico. Cambiaron de posición, Varo fuise por lateral dereito e deu Samu Pardo para a esquerda. Hugo López, aí o Samu Pardo tapando
Lateral reconvertido en extremo para tapar. Balón para que corra Labrada, tentando obstaculizar a un Diego Fuentes que non vai chegar. Alex Cobo, o herói. 2 minutos finais do equipo local que deixou marchar o balón por la línea de fondo. Quedan 2 minutos para que a Unión Deportiva Ourense se achegue, que dé ese paso de xigante cara ao ascenso directo a segunda federación. Sí, 64 puntos, 56 Racing Villalbés, 54 Estradense, 52 Arriana, 50 Londras, somos equipo de playoff. Arosa 44, ten que gañar hoxe o Arosa para meterse preto do playoff. O saque en longo do porteiro de Alex Cobo, a deixada aí cara a posición de Marcos Mella. Atrás Marcos Mella, avanza Ander Bellido, abrindo Ander Bellido cara a banda. Óscar López quiere superar a Champi, marcha Óscar López, segue, pero foi se autopase moi longo. Saque de banda para a Unión Deportiva Ourense a 1 minuto do final. Un partido, Xavier Oleiro, que podemos resumir rapidamente como o estradense creo viviu e foi mellor ata que marcou o gol a favor. E de máis a menos con bastante claridade, é dicir, perdendo velocidade en accións ofensivas e quedando sin opcións, e frente a un Ourense que foi de menos a máis, que empezou con pouca agresividade, foi incrementando a agresividade, e ese gol do empate antes do descanso para mí mudou todo. Sales do descanso, metes outro gol e a partir de aí pois control total do partido, non? O Estranense que non buscou as solucións axeitadas durante o partido, tampouco viu ten homes específicos para facelo, pero isto sigue, isto continúa. Aquí era moi difícil gañar, e bueno, a prova de que o Ourense leva 2 anos casi perder aquí por algo. Tivo esas opcións, co penalti parado por Alex Cobo, 2 pro final, esa ocasión ese man a man que tamén salvou o meta de San Boi. Alex Cobo, herei dos últimos minutos ante Valentín Jaichenko. A última vai na ter o estradense, estamos a nada, a segundos para chegar o tempo engadido. O cambio de orientación de Miguel, saca Varo, mira o reloxo colexiado e ata aquí chegou o choque, chifrou Carlos Martínez Fernández. O remate do partido, vitoria do líder que remontou o partido no campo do Couto, triunfo da Unión Deportiva Ourense diante do estradense. O saúdo dos futbolistas do equipo da Estrada co colexiado, o público festexando esta vitoria que achega a Unión Deportiva Ourense o ascenso directo, unha vitoria que lle dá renda antes de afrontar na xornada adiada do vindeiro xoves diante do Racing Club Villalbés, ese partido que pode dar xa o pé medio na categoría superior. Final no campo do Couto, gañou o líder, gañou a Unión Deportiva Ourense, que está máis preto a segunda federación. Unión Deportiva Ourense 3, Estradense 1, final no Couto. Moitísimas grazas por estar coa Televisión de Galicia. Lembre Garcitas, ás 5 da tarde, Coruxo Marino ás 7, Primeira Federación, tamén na Televisión de Galicia. Arenteiro, Ourense Club de Fútbol, derbi provincial de Ourense dentro do Espiñedo. Dentro Couto, moi boas tardes, Unión Deportiva Ourense 3, Estradense 1.